Buenos días a todos y a todas. Vamos a empezar esta sesión ordinaria de 26 de febreiro do 26. Entón, o primeiro punto da orden do día. O primeiro punto da orden do día é a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se hai algunha cuestión con respecto á ata. Dígame. Si, é unha cuestión na página terceira da acta. Reflíctese o Conselleiro Nacionalista Miguel Vieito, pide a palabra por dúas veces o señor alcalde, dille que non ten a palabra. Falta unha cuestión importante, pide a palabra por unha cuestión de orde. Non houve unha negativa das má palabras, simplemente non se dixo absolutamente nada. Son dous matices de moi importante relevancia que teñen que ter reflexo na acta, porque é un reflexo fiel do que sucedeu. Eu non pedía a palabra porque me apeteceu falar, foi por unha cuestión de orde e por dúas veces a alcaldía ni siquiera contestou á petición. Pasamos a votar a ata. Votos a favor da ata. 9, porque nos falta a nosa concejal, non? Bueno, disculpamos a que non me daba conta, disculpamos a Johnny. Se puderamos desculpar tamén a Noelia por motivos de saúde. Vale, pues disculpamos os novos. E continuamos. 9 votos a favor, votos en contra, 2. Non caben abstencións. E pasamos ao segundo punto. Moción do BNG relativa a revitalizar a vila de Outeiro de Rei. Ten a palabra... Non sei quen vai ser o voceiro. Quen vai ser o voceiro? Pois ten a palabra. Pois bo día a todas e a todos. Temos un concello nunha situación xeográfica inmellorable, mas iso non se nota no desenvolvemento da vila. E isto non é unha cuestión puntual, senón que é un problema estructural. O peche do supermercado, a perda do servizo da farmacia, non son feitos illados, senón que son síntomas dun proceso de debilitamento progresivo do núcleo urbano. E non só falamos dun impacto económico, senón tamén dun impacto social. Persoas que teñen que vir ao médico, que non teñen vehículo para vir hasta a vila, pois aproveitaban o feito de vir ao médico pois para facer diversos trámites aquí na vila. Trámites que a día de hoxe só lles queda pois ao médico, a farmacia e un banco. Fora deso, a vila de Outeiro de Rei quedouse sin ningún servizo. Tiñamos un supermercado que, evidentemente, é unha empresa privada, é lícito que o pechen. O que xa non vemos tamén é que desde o Concello non se tome ningún tipo de medida para intentar revitalizar a vila. Unha vila que cada día está máis vacía, que o podemos ver facilmente a calquera hora que veñamos por aí, que non hai vida, non hai nada, fora deso, de que se veña a facer o Concello un trámite puntual ou se veña ata o banco. Non podemos gabarnos de ser un Concello que medre en poboación, senón que temos que facer que esa poboación sexa estable e que teñan os servizos que necesitan e que teñamos unhas políticas que favorezan eses servizos. Unha boa forma de revitalizar a vila sería facilitar o emprendemento. A parte de para revitalizar a vila tamén serviría pois para darlle vida a esta vila. O Concello debe ser facilitador desta dinamización e non poñer trabas. Debe facilitar toda a axuda a aqueles emprendedores que tentaron levar adiante un proxecto na vila. Para todos, por igual. Non facer unhas normas adaptadas aos intereses de uns poucos. A realidade é que a equipa de goberno leva anos desentendéndose da vida económica da vila, porque non teñe ningunha política de desenvolvemento local. Un Concello de Outeiro que ten como eslogan Sinte, vive, Outeiro de Rei. A verdade é que se por vivir
se entende estar en Outeiro, si é certo que estar en Outeiro estamos todos, pero só para dormir, só somos un concello dormitorio do concello de Lugo. Por todo iso, é polo que compre cambiar esa política, polo que traemos esta moción. Unha moción basada pois en un plan de revitalización que sirva para facer un diagnóstico da situación de abandono que sofre a vila, un plan onde tamén se revisen as restriccións urbanísticas que se dan nesta vila froito de non ter un plan urbanístico, un plan que inclúa unhas líneas xerais para favorecer a toda aquela persoa que queira emprender nesta vila. A verdade é que me dá moita pena, a min como persoa que naceu na vila de Outeiro, dame moita pena este estado de abandono no que se atopa a vila, a pouca vida que se ve fora de pequenas actividades que para eles supoñen un gran esforzo, que fai a Casa Museo Manuel María, ou a xente que pode vir aquí facer un trámite ao Concello ou simplemente ao banco, porque a verdade é que non temos nada máis a que vir á vila de Outeiro. O peor que lle pode pasar a unha vila non é ter dificultades, é acostumbrarse a elas, que iso parece o que pasa aquí, que nos acostumbramos a que isto este morto e non temos por que facer nada porque, bueno, é o que hai, é o que temos. Nós non nos resignamos a ver como esta vila se apaga. Apostamos por recuperala, por activala, por construir unha vila con máis actividade, máis vida. É unha vila na que canta máis xente vexamos nas súas rúas, mellor. Outeiro merece ser ese lugar e hoxe temos a oportunidade de dar un paso, de cambiar esa dirección aprobando este plan e facendo que dende o Concello se traballe un pouco para volver a que esta vila teña un pouco máis de vida. Nada máis. Sí. O noso grupo vai votar apoiando esta moción porque compartimos a preocupación polo progresivo apagamento do centro da vila deste concello de Outeiro de Rei. O pecheo de servizos e a perda de actividade comercial son unha realidade que afecta a veciñanza, especialmente as persoas maiores e a quen depende do comercio de proximidade. Pero, sen dúbida, hai que ter en conta unha cousa. O comercio online está a xerar grandes cambios nas cidades e vilas de todos os territorios e nas vidas de toda a sociedade. Por iso, pensamos que verdadeiramente é un problema que require actuación por parte das administracións, sobre todo das administracións locais, que son as que están máis preto do cidadán. Agora ben, tamén debemos analizar a nosa realidade con rigor. Outeiro de Rei diferenciase doutras vilas da contorna como Rábade ou Castro de Riberas de Lea. Por certo que Castro de Riberas de Lea só ten 400 e pico habitantes, sen embargo ten moitísima vida. Porque non conta cun centro, o noso concello non conta cun centro con forte movimento administrativo e económico permanente, como si acontece noutros concellos que concentran máis servizos públicos, oficinas ou actividade institucional diaria. Esta ausencia de fluxo constante de persoas dificulta a consolidación do comercio tradicional. Por iso, as solucións non poden ser simples nin baseadas só na comparación con outros municipios. Apoiaremos a elaboración dun plan de revitalización e a revisión de posibles trabas administrativas, pero sempre desde o diálogo e a viabilidade real. E engadimos unha proposta concreta: impulsar un programa municipal estable de dinamización do centro, cun calendario continuo de actividades culturais, eventos que xeren presenza de xente na rúa como feiras ou mercados. Si, xa sabemos que se vai celebrar unha feira 2 veces ao mes, a partir do 14 de marzo, creo que vai ser algo así. Por certo, hai que ter en conta tamén que é un dos puntos do apartado de Economía que o Partido Socialista, coa súa agrupación, levaba nos seus programas electorais nos últimos anos. Sabemos que sen movimento e sen actividade social non hai comercio que resista. Non compartimos o ton excesivamente acusatorio da exposición de motivos, pero si compartimos a necesidade de actuar. Votaremos a favor porque o centro da vila debe ser un proxecto común de toda a corporación. Moitas grazas. Bueno, nosotros evidentemente non estamos de acordo para nada con todo isto. Non estamos de acordo porque a realidade non é o que describen aquí. A realidade é moi distinta. A realidade é que esta vila se desenvolveu moitísimo nos últimos anos. Bueno,
vostedes non levan moito tempo, pero eu recordo que aquí esta vila só tiña unha carretera por aquí, que era a antiga Nacional 6, que pasaba por diante, era o único que tiña urbanizado. Eso fai moi pouquiños anos. É mentira cando dicen que non hai un plan urbanístico. Hai un plan urbanístico que ten moitísimos anos. Que además durante moito tempo, por la legislación autonómica, permitía incluso que se fora construíndo onde non estaba urbanizado. Agora, aquí, como en todas partes, pois eso non permite a legislación autonómica, que ao mellor non está mal, que seña así. E cada vez non, que fixemos algunha vez algún movimento para urbanizar por partes, por polígonos, pois houve unha oposición forte e sobre todo houve unha gran oposición por parte da oposición, valga a redundancia. Se non son os que estaban aquí porque non estaban, pois serían os seus partidos que, targiversando, engañando a xente, pois ao final, unha boa parte da xente da vila, pois se opuso a eso. E eso quedou sin facer. Pero o Concello seguiu traballando, seguiu impulsando as vilas, seguiu desenvolvendo infraestructuras, porque é o que realmente ten que fazer unha administración, desenvolver infraestructuras e crear servicios. Cando dicen que non temos servicios, pois eu creo que simplemente non vale a pena desmentirlo. Eso non hai máis que darse unha volta por los demais concellos e ver un que evolucionamos nós en servicios, porque temos máis servicios, temos servicios ademais que non ten ningún concello e polo tanto, pois realmente a min, cando ustedes dicen cousas que non son verdade e que a xente as conoce perfectamente, pois non me preocupan. Sinceramente non me preocupan, porque cada un podemos decir o que queramos, pero a realidade é tozuda e a realidade das cousas é como é. E entonces a vila de Outeiro de Rei, como calquera vila, pois depende nunha boa parte dos seus propietarios dos terrenos e dos edificios. Evidentemente hai sitios onde se poden poñer, como dicen ustedes, oficinas e servicios, hai sitios onde se pode construir e hai sitios que non, como pasa en todas partes. E moito máis se podría facer porque temos un plan onde está dotado de todos os servicios públicos que podía ou non facer o Concello, pero que os fixo o Concello con axudas a veces de outras administracións para adaptalos de abastecimiento, de saneamiento, de alumbrado. En moitos casos incluso de calles urbanizadas, perfectamente urbanizadas, onde incluso houve que expropiarlles aos propietarios, nin siquiera se lles pediron contribucións especiales, que era o que se debería de facer, porque hai un beneficio enorme cada vez que se desarrolla, se urbaniza unha zona. E iso se fixo na vila de Outeiro de Rei, e, sin embargo, non se fixo en ninguna parte máis do Concello. Non se urbanizou en ningún caso a costa da administración, na máis que na vila de Outeiro de Rei, que é o que permite que despois se desenvolve e se poña calquera tipo de actividade económica. Entón, polo tanto, eu me sinto perfectamente tranquilo nese aspecto e creo que nós fixamos o que tiñamos que facer e seguiramos na mesma línea. Seguiramos mellorando, seguiramos desenvolvendo, pero evidentemente non vamos dedicar todos os recursos á vila de Outeiro de Rei. E os propietarios dos terrenos ou de edificios que queiran poñer negocios, pois evidentemente, como en todas partes, teñen que facer o seu esforzo económico para o que fai falta, teñen que poñerse nas condicións que realmente permiten as normas, como en calquer outro concello, e aquí hai, pois, varias zonas onde se pode construir, e outras que non, evidentemente. Por qué? Porque para construir en todas as partes onde o plan general permite, volvo a insistir que é mentira que non haxa ningún planeamiento, permite que se construya, hai que desarrollarlo urbanísticamente. E para eso só hai dúas formas de facelo. Pouco a pouco, con fondos públicos, que é o que estamos facendo, ou que os propios propietarios, en proxectos de distribución e de aportación económica para transformar as súas fincas en solares, cando realmente serían moi pouco costosos, porque a maioría dos servicios xa os teñen, como pode ser saneamiento, como pode ser abastecimento de auga, como pode ser alumbrado público, pois evidentemente teñen que fazer un esforzo económico os propios propietarios, porque de outra maneira nin sería posible, quizá, pero sobre todo non sería xusto, porque teríamos que dedicar os recursos de todo o resto do Concello a unha zona moi concreta, moi pequena. Entón, por lo tanto, pois eu non estou de acordo. Pero despois, cando ustedes concretan e falan de algunhas cousas,
Pois despois, non fai moito que cando se construiu aquí uns establecementos hoteleros, pois ustedes puñíanlles algunhas pegas, a pesar de que non teñen capacidade para facelo. Sin embargo, nosotros, cando se fixo se desarrollou e se construiu un museo, pois fixemos dúas cousas. Axudamos urbanísticamente a que se fixeran as calles que había que facer correctamente, e ademais houve unha forte subvención da Xunta de Galicia gobernada polo PP para que se desarrollara e se poñera en marcha ese museo. Entonces, non sei se iso é o que ustedes lles chaman que favorecemos aos amigos ou a quen nos parece ou algo así, creen entender. Pois ao mellor, se é iso que ustedes lles chaman favorecer aos amigos, pois non o entendo moi ben, porque nosotros non somos enemigos de naide, pero os amigos nos reservamos nós saber cales son, pero nosotros actuamos como administración exactamente igual para todos, teñan o color que teñan, e se lles axuda con inversións e con facilitarlles incluso urbanísticamente as condicións a quen quere emprender e desarrollar, e que non quere facer, pois evidentemente non o vamos a obligar. Ademais, para todo o Concello, non só para a vila, temos importantes descuentos nos impuestos para que realmente, como Concello emprendedor que somos, para que calquera que poida e queira emprender unha actividade económica aquí, pois teña unha rebaixa forte e importante de impostos, cando xa os nosos impostos son dos máis baixos da comarca. Pero, ademais deso, temos unhas rebaixas especiales para calquera que queira vir a emprender a Outeiro de Rei, ou emprenda sendo de Outeiro de Rei en unha nova actividade. Por lo tanto, eu entendo que todo é mellorable, pero eu non podo estar de acordo para nada con ustedes. E non hai nada mellor para non facer nada que poñer un plan e unha comisión. Entón non vamos a facer nada deso. Nosotros vamos a seguir traballando, vamos a seguir axudándolle a quen queira emprender. Vamos a seguir axudándolle de todos os puntos de vista, desde a orientación, desde o apoio económico, cando é posible. En este caso é posible para todos, cando facemos as rebaixas, se alguén a solicita e fai unha actividade de emprendemento, e evidentemente a veces incluso indo máis alá, como fomos en algún caso, estou falando neste caso dun museo, onde fixemos algunha cousa de urbanización. É verdad que é pequena, pero tamén fixemos algunha cousa pavimentando unha parte da calle que tendrían que pavimentar eles e pavimentemos nós, porque creemos que cando son cuestións de non moita importancia e alguén o necesita para emprender, pois nós tamén poñemos o noso grau de area. Estou falando como Concello, porque como administración autonómica se puxo unha cantidade ingente para apoiar esa actividade económica que se desarrolla neste Concello, non? Revisar a ordenanza, pois a ordenanza, co que lles estou contando, eu non sei que é o que vamos revisar. Únicamente se revisamos e en vez de que paguen impuestos, pagamos nos impuestos para que se sitúen aquí. E evidentemente eso sería moi contraproducente por resto da población do Concello, que evidentemente o primeiro que temos que ser é xustos e tratar a todos igual. Habilitar unha línea, dicen no terceiro punto, municipal de axudas e bonificacións, pois xa temos, pero témola desde fai moitos anos, non é da hora, nin porque a pediran ustedes, é desde fai moitos anos. Hai unha línea de bonificacións para os emprendedores. Solicitar a Xunta de Galicia e a Diputación de Lugo, pois, con axudas da Xunta de Galicia, moito menos que a da Diputación de Lugo, pois facemos moitas das cousas que facemos e moitos dos servizos que se crearon e moitas das infraestructuras que se foron creando ao largo do tempo. E vamos a seguir nesa línea, pero non vamos a fazer ningún plan, non vamos a crear unha comisión, porque realmente sería perder o tempo. Non sei se me queda alguma cousa sin... Cando falan da farmacia, pois, sinceramente, este Concello ten incluso dúas farmacias. Unha sigue atendo aquí, bueno, ten un PAC, ten un centro médico. Temos un colegio con máis de 350 pequenos. Bueno, olvidáronse cando falaban dos servicios que temos, olvidáronse hasta do Concello, porque non falaron del, parece como se o Concello non fora un servicio, que está situado aquí.
podía estar situado no outro lado, claro, evidentemente. Cando dicen que a xente ven vivir aquí a traballar en Lugo, pois é que ustedes non conocen as estadísticas. Agora mesmo non a teño na mente, pero non fai moito tempo, a mellor un par de anos ou por aí, pois unha estadística que saliu na prensa era que decía que traballaban máis xente de Lugo en Outeiro que de Outeiro en Lugo. O lógico é que señor ao revés, que traballe máis xente de Lugo en Outeiro, de Outeiro en Lugo, porque evidentemente Lugo é a capital da provincia, ten moita máis potencial económico, encima ten moitas máis axudas. Bueno, pois en ir máis lexos, por exemplo, porque eu creo que hai que ir recordando de vez en cando que fai cada un, aunque non sei este tema, pois mentras nosotros en un momento determinado, con un goberno determinado, xa fai uns cuantos anos, había un plan para suministrar auga potable aos concellos de Lugo, Corgo, Outeiro de Rei e Rábade, pois sencillamente, cando entrou un goberno de un señor moi sectario, como o que hai agora, o señor Zapatero, pois realmente con todo ese plan, cando xa estaba en fase de expropiación, e deulle suministro de auga só ao Concello de Lugo. Bueno, pois eso é unha actuación moi correcta por parte do goberno de España. Bueno, acaban de fazer ainda unha rotonda ahora, que leva anos para facerse, que non sei se sería polo bloque, porque puxo aí moitas veces o seu paso cebra, pero desde logo, bueno, iba a decir, daríame vergonza representar ao Ministerio de Fomento, pero bueno, realmente o defecto desta rotonda non é grande, é que cando hai que pasar polo paso de cebra e chove, hai que poñer botas ou catiuscas, porque senón non se pode pasar. O sea, nin siquiera teñen a capacidade de nivelar unha carretera recién feita co seu paso de cebra e nin siquiera iso son capaces de facer correctamente. E levamos todo o inverno nas mesmas condicións, pero é que non é só dun lado, é dos dous lados. Dun lado, eu creo que ten como 4 dedos de auga e do outro lado ten un pouco menos. Bueno, claro, vendo que se caen os trenes das vías, vendo que, como vin agora fai 10 minutos, que van aí pola A6, bachando como bachamos nós por unha carretera que vai a unha casa con un camionciño e un pisón de mau facendo os baches, eso acabo de velo agora fai, ao mellor cando sallamos ainda siguen estando, bueno, xa non será hora de estar traballando, pero bachando pola A6 con un camionciño e un pisón destos de mau, destos tipo, bueno, entonces, bueno, que nos veñan a dar leccións. Bueno, se me poño a falar deso, entonces votamos aquí a mañá, claro, evidentemente, se me veño a falar das deficiencias das infraestructuras do Estado e da Diputación, entonces creo que nosotros todo é mellorable. Bueno, ainda hai algo que se me olvidou, non se me olvidou, que tiña na mente, pero bueno, se me estaba olvidando agora. Temos un parque empresarial, pois eu creo que con unha capacidade de implantación de empresas enorme e con moitas empresas xa situadas neste momento. Cando fai bastantes anos, porque é un problema que un leve tantos anos, sobre todo é un problema pos que falan moito e fan moi pouco. Cando nos decían os responsables do bloque nese momento, cando estábamos metendo unha tubería de 200 por a LU 115, me parece que é a carretera de Castro. Que claro, en aquel momento só había unha carreteriña de terceiro orden, non había a carretera que hai agora. Que eso tamén caeu do ceo, apareceu así por obra e gracia do Espírito Santo, non? Pero cando estábamos metendo unha tubería de 200 por aí, nos decían para onde íbamos con ela. Debían pensar que iban para a miña casa, claro, como eu vivo hacia esa zona. Pero non, agora resulta que xa houve que meter outra máis gorda porque temos un parque empresarial, porque además temos un crecimiento de máis do 30%, o cual non sei se haberá algún concello na zona que o poida decir, incluída a capital da provincia, nos últimos 15, 20 anos. Entonces, bueno, pois sí, oye, a mí me gustaría que fora do 50, me gustaría que o parque empresarial estuvera cheo e puidéramos fazer outro tanto. Me gustaría que a Confederación Hidrográfica do Norte de España pois nos fixera unha depuradora, como fai en algúns sitios. E nosotros
temos que estar chorando a Xunta a ver se conseguimos que non la fagan, etcétera, etcétera. Nos gustaría que a Diputación de Lugo desarrollara un parque empresarial como fai en algúns concellos a capricho, porque os fai a capricho onde quere, non precisamente nos concellos que máis demandan e que máis crecimiento e capacidade teñen, como fai ao mellor unha residencia de terceira edad tamén a capricho, nos concellos que lle parece, despois a veces nin siquiera acaba, ou sea, abre e nin siquiera acaba, tamén a capricho. Entón, claro, a pesar de todos eses caprichos que teñen as administracións nas cuales ustedes están que a responsabilidade de gobernar, a pesar de todos eses caprichos, nosotros somos o concello que máis crece de toda a provincia, nosotros somos o concello que máis xente ven para aquí, nosotros somos o concello que desarrollou o parque empresarial máis grande solo, sin a axuda da Xunta nin da Diputación, e temos dúas farmacias, cando ustedes dicen que non sei que pasa que a farmacia fai unha reestruturación, e como pasa en todas as farmacias das ciudades, desde fai moitos anos, pois simplemente fan unha rotación de guardias, pero temos un PAC aquí situado, como xa dixen antes, un centro médico, bueno, pois supermercado, que tamén nos seguimos tendo en Outeiro de Rei, claro, é que se miramos só para unha parroquia, home, se miramos para algunha parroquia do concello, pois ten pouco crecimiento, pero, claro, se miramos para algún punto da provincia de Lugo, temos as carreteras feitas unha fochan, que a Diputación de Lugo non sei onde está, pero eso é o que hai. Entonces, nosotros, eu creo que con máis argumentos dos necesarios, temos que rechazar esta moción e non a vamos a aprobar. Pero, si quero que quede claro, e que o sepan os veciños, que nosotros vamos a seguir traballando por Outeiro de Rei igual que traballamos hasta ahora, e vamos a seguir desarrollando, desenvolvendo e creando servicios e facendo calles en Outeiro de Rei. O que se lles pediría aos veciños desde aquí, dígolo cada vez que teña ocasión de falar con eles, é que cada vez que programemos unha calle, que non nos faga falta expropiala. Eso sí que sería bon. Sería bon porque así iríamos máis rápido e faríamos a vida de todos a máis. Moitas gracias. Votamos ou queren dicir algo? Vale, pois vamos a votar. Votos a favor da moción? 3. Votos en contra? 8. Queda rexeitada. Moción do PSOE para a mellora dos servizos de recollida de animais. Ten a palabra a portavoz do PSOE. A protección dos animais de compañía e a xestión das colonias felinas constitúe unha competencia municipal clara e unha responsabilidade pública que afecta directamente á convivencia veciñal, a saúde pública e a imaxe institucional do Concello. A Lei 4 do 2017 de Protección e Benestar dos Animais de Compañía de Galicia establece que corresponde ás entidades locais a recollida, aloxamento e control dos animais abandonados, así como a adopción de medidas de prevención de abandono e fomento da tenza responsable. Pola súa banda, a Lei 7 do 2023 de Protección dos Dereitos e Benestar dos Animais reforza estas obrigas, establecendo expresamente que os concellos deben implantar programas de xestión ética das colonias felinas mediante o método CER, que captura, esterilización e retorno, así como dotarse de protocolos e planificación adecuados. Na actualidade, no Concello de Outeiro de Rei obsérvanse cuestións que fan recomendable unha revisión e reforzo das políticas nesta materia. A recollida de cans extraviados está a xerar críticas por parte da veciñanza, o que indica marxe de mellora na eficacia e seguimento do servizo. Existe un convenio coa empresa Canis Lucus, Sociedade Limitada, para a recollida e acollida de cans extraviados, mais compre avaliar o seu funcionamento práctico e garantir que conte cos recursos necesarios para cumprir plenamente os seus obxectivos. Detectáronse colonias felinas en control estruturado, sen rexistro municipal e sen un programa sistemático de esterilización, o que pode derivar en crecemento descontrolado da poboación felina e conflitos veciñais. Non se trata de sinalar responsabilidades individuais,
senón de recoñecer que a realidade normativa actual exixe unha planificación máis ambiciosa, estruturada e transparente. A experiencia de outros concellos demostra que unha política activa de xestión reduce custos a medio prazo, mellora a convivencia e evita intervencións reactivas máis complexas. O cumprimento da normativa autonómica estatal en materia de protección animal non debe verse como unha carga, senón como unha oportunidade para mellorar a xestión municipal, fortalecer a convivencia e ofrecer unha resposta eficaz ás demandas da cidadanía. Esta moción pretende abrir unha etapa de mellora, diálogo e planificación, reforzando o papel do Concello de Outeiro de Rei como administración responsable, próxima e comprometida co benestar animal e co veciñanza. Por todo exposto, proponse a este pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, realizar unha avaliación técnica do Servizo de Recollida de Animais Extraviados, incluindo o funcionamento do convenio con Canis Lupus, número de actuacións, tempos de resposta e custo anual, co obxectivo de introducir melloras se fose necesario. Garantir unha dotación orzamentaria adecuada e suficiente para o cumprimento efectivo das obrigas legais en materia de protección animal. Elaborar e aprobar un protocolo municipal de xestión de colonias felinas baseado no método CER e conforme á Lei 7 de 2023 no prazo máximo de 6 meses. Crear un rexistro municipal de colonias felinas e persoas cuidadoras autorizadas, establecendo canles de coordinación co voluntariado. Establecer unha partida anual específica para esterilizacións e atención veterinaria, co fin de evitar o crecemento incontrolado das colonias. Impulsar campañas informativas sobre identificación obrigatoria, esterilización e adopción responsable en colaboración con centros educativos e asociacións. E, por último, solicitar apoio económico e técnico á Deputación Provincial e á Xunta de Galicia para o desenvolvemento destas medidas. Nada máis, moitas grazas. Venga, quero dicir algo? Sí. Venga. Bueno, pois, desde o inicio xa manifestar que apoiamos a moción da compañera do PSG, tanto no fondo como na forma. Este grupo municipal xa presentou no mes de decembro do ano 23, 2 meses despois da entrada en vigor da Lei de Benestar Animal, unha serie de preguntas, tamén o facía a compañero do PSG, relacionadas con esta norma. Preguntábamos, insisto, en decembro do 23, que medidas adoptara o Concello 2 meses despois da entrada en vigor da lei para poñela en marcha, que medidas se iban a poñer en marcha de cara ao futuro, e se polo menos o Concello iba a actualizar a ordenanza que ten en vigor en materia de animais de compañía. Dicía vostede, para sorpresa de ninguén, que a culpa era de Pedro Sánchez e que non tiñan vostedes cartos para nada. Dicía vostede, e tamén consta sin acta, que non se podía atender todo e que, bueno, non podíamos ser un concello que non tiña un CIM e atender aos cans e aos gatos, non? O certo, señor alcalde, é que máis de 2 anos despois este concello sigue sin CIM, co cal desprotexe vostede conscientemente as mulleres víctimas de violencia e as persoas do colectivo LGTBIQA+. Este concello non tomou ningunha medida de profundidade para mellorar a atención social. Recordamos que este concello é dos poucos que non ten centro de día. É dicir, non fai vostede unha cousa nin a outra, pero tampouco a terceira, porque tampouco fixo nada coa Lei de Benestar Animal. Utiliza vostede excusas e outra vez máis excusas. Imagino que os artigos que lle molestan son os que atribúen competencias, e leolle, ás persoas titulares das alcaldías dos concellos coa responsabilidade superior na defensa e protección dos animais. Tamén, seguro que lle molesta que a identificación dos animais se realizará a nome dos concellos a quen compete a vigilancia e control sanitario destas poboacións, e imagino que tamén lle molesta a mención a que os concellos están obrigados a realizar os controles necesarios de inspección, control e vigilancia do cumprimento da norma. Seguro que lle molestan estes artigos, vostede non o sabe, seguro que o descoñece. Os 3 que lle acabo de ler nin siquiera son da lei estatal do ano 23, son da lei galega do ano 17. É dicir, se lle quere botar a alguén a culpa de que se colocan competencias nos concellos en materia de benestar animal, bótelle ao amigo de Marcial Dorado, que é quen estaba en San Caetano sentado cando esta lei se estaba aprobando. Son, insisto, artigos da lei galega nesta materia do ano 2017, que vai a cumplir 9 anos e que vostede en 9 anos non fixo absolutamente nada para cumprir. Se nós fixéramos algo que fai vostede moi acutío, que é botar a culpa a outras fontes ou falar do que o seu partido fai noutros lugares, preguntaríamos a vostede que pasa en Burela, que pasa en Monforte, que pasa en Lugo, onde o PP presenta mocións instando as alcaldías a poñer en marcha a Lei de Benestar Animal. É dicir, algo que a vostede lle repugna aquí en Outeiro de Rei, e di que isto non lle corresponde, que non hai cartos, que non sei que, e non sei que outra cousa, noutros concellos o seu partido pois utiliza como arma electoral e non lle pesa, non? Esquece outra vez que, insisto,
pola propia lei autonómica do ano 17, moitas das competencias en materia de benestar animal son de ámbito autonómico e son de ámbito local. Aquí a Deputación non ten competencias, ou polo menos non o din así as leis. Di vostede que non hai cartos, insisto que son excusas. Hai unha línea de axudas para o control de colonias felinas no ámbito do Ministerio de Asuntos Sociais do ano 24. Estou seguro de que vostede non a pediu. Hai outra para o ano 25. Estou seguro de que vostede non a pediu. E seguramente se hai outra para o ano 2026. E seguramente vostede tampouco a pida. Pero porque é moito máis fácil a vostede darlle moito máis rédito electoral dicir que non hai cartos que pediros que hai en líneas subvencionais. Se vostede si as pediu, ilustre a este grupo da oposición, nós apoiarémoslo en pedir máis fondos, en que as líneas se abran a outras materias. Desde logo que sí, non vai haber ningún problema, pero, insisto, estou seguro de que vostede e o seu equipo de goberno ni siquiera sabía que estas axudas existían, insisto, porque é moito máis fácil queixarse de que non hai cartos que pedir os que hai. Cando lle vai unha cuestión a favor, unha competencia a favor, non hai problema. Sale vostede incluso en prensa dicindo que se felicita de que a Xunta lle coloque esa competencia. Cando a competencia non lle gusta, non hai cartos, Pedro Sánchez por aquí, Pedro Sánchez por acolá. Di que non atende os animais porque quere atender as persoas, non atende tampouco as persoas. Non temos, insisto, CIM e non temos centro de día en Outeiro de Rei. Por lo menos aclárese, dé unha versión á ciudadanía, e que a ciudadanía sepa un pouco a que absterse, pero vostede non fai nin unha cousa nin fai a outra, entre outras cousas porque seguramente esta norma a vostede non lle gusta a autonómica tampouco, porque implica traballar, e a vostede esta cuestión de traballar pola ciudadanía, pois algo que, por lo menos na opinión de quen lle fala, pois parece que non gusta moito, non? Que haxa a pista asfaltada hasta a casa, unha faroliña, con eso xa temos abondo, e as peticións que hai na lei que a vostede non lle agradan, pois non as cumple, non? Como se unha alcaldía pudese decidir que leis cumpre e que leis non cumpre, non? Remato xa, voulle contar dúas historias, señor alcalde, son historias reais, son historias de quen chama aos servicios de recollida de animais neste concello, para que vexa as experiencias que se dan aquí neste concello da vida real, e dígame vostede se isto lle gusta, ou se a vostede lle parece ben, ou se vostede está disposto a facer algo para ir en contra disto, ou non. Falolle de xente da organización de Guillar que cando chama para a recollida de cans, a persoa que está ao outro lado da liña di, mira, pois di que lo cogiste en Lugo e llama a Lugo. Ou falolle cando se chama a Garda Civil ou o Seprona para a recollida de animais porque o servizo municipal non está en vigor, e a veces a resposta que hai na Garda Civil é, bueno, pois sinto moito, pero como veis en Outeiro de Rei non hai nada que facer. Ou cans, e teño presenciado eu, e esta segunda chamada tamén foi miña, co cal non me diga camándulas, porque son experiencias de primeira persoa, cans que están na Comandancia da Guardia Civil de Rábade porque ninguén en Outeiro de Rei recolle ese can. Dígame, se vostede lle gusta que este sexa o reflexo do seu traballo como alcalde, se este é o prestixio que se quere dar ao Concello de Outeiro de Rei e a zona que parece querer vostede que teña o Concello de Outeiro de Rei pola comarca adiante, como un concello que non fai nada polos animais, dá 4 pesos aos que ten que dar a un acordo para poder decir que o ten, non porque lle interese que funcione. E o resto, pois, pasamos de todo, verdad? Bueno, pois nos vamos a apoiar esa moción e desde logo instamos a que o Concello de Outeiro de Rei faga algo por cumprir a lei, tamén as que non lles gustan, e deixe de poñer excusas para algo que non as ten, nada máis. Bueno, pois nada, vamos a ver esta moción. Nosotros xa o dixemos máis veces, e como teño dito moitas veces, somos previsibles e realmente non solemos cambiar as nosas formas de actuar e de gobernar e de ver as cuestións. Dicía, me parece que a concejala do PSOE que lle pediremos axuda á Xunta e á Diputación. Decía o concejal no bloque que a Diputación non ten competencias en isto. Pois nas dúas cousas se equivocan radicalmente, porque a Diputación en algún momento xa se acordou facer canceiras por comarcas para ter realmente esa situación controlada por parte dos concellos. E cando dice o concejal no bloque, incluso que presume de jurista moitas veces, pois sepa usted que a Diputación, sí, porque o dixo máis dunha vez, entonces será porque presume deso, pero pues, aí dicen que a nosotros eso nos dá igual, non? Cada un pode ser o que queira e facer o que lle parezca, non? Pero a Diputación, calquera Diputación, ten a obrigación de axudarlles a todos os concellos, sobre todo os concellos máis pequenos, sobre todo os concellos de menos de 20.000 habitantes, no cual estamos nosotros. Entonces non é verdade o que están dicindo. Pero ao margen de todo eso, cando usted dice que a zona pola comarca será mala,
queren decir. Home, polo que dicen ustedes aquí na oposición, debería de ser mala. Pero non é da hora, non é de ustedes que chegaron aquí, é do que ven facendo o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, que é o que ven facendo desde fai moitos anos, criticando e intentando desprestigiar este concello. Pero a verdade é que non lle debe fazer caso a naide, porque ven máis xente para este concello que para ningún, con moita diferencia. Temos o que lle dixen antes, un polígono industrial que crece máis que a ningún. E eu creo que temos os servicios comparables con calquera, incluso con a capital da provincia. Desde logo, se non os tuviéramos, eu estou convencido que non creceríamos. Pasaríamos o que lle pasa a casi todos, que baixa a población. E iso non é unha opinión deste alcalde, esa é unha estadística. E a estadística e os datos non son discutibles. Entonces, claro, eu creo que os concelleiros, non sei se os eligen así ustedes, os partidos, se os poñen así a propósito, tanto o PSOE como o Bloque, sempre deben poñer, ou parece que sempre poñen, nas súas candidaturas, as únicas persoas que veñen aquí a falar o peor posible do concello. Pois alá ustedes. Como nosotros somos moi conocidos, ustedes menos, porque levan cada pouco tempo, teñen que cambiar os candidatos, e vannos cambiando cada pouco tempo, non sei por qué, pero non me preocupa, vaya. Pero nosotros somos moi conocidos pola xente e por saber o que facemos. E facemos, como eu dixen antes, o que creemos que a xente máis necesita. Nosotros estamos ao pé da xente, estamos ao lado da xente. Pois intentamos que todos os nenos teñan os máximos servicios, intentamos que todos os veciños teñan os máximos servicios. Usted dice que con poñer unha pista e unha faroliña, que xa está. Pois xa me gustaría que as pistas da Diputación, porque son igual que as nosas, vaya, siquiera tuviéramos unha pista, porque o que temos é unha rengleira de fochancas. Se tuviéramos unha pista, ao mellor incluso nos viña máis xente da que ven. Ao mellor igual crecíamos incluso un pouco máis. E ustedes son corresponsables os dous no goberno da Diputación desde fai moitos anos. Por desgracia para a provincia. Entonces, hombre, a mí me parece que é incluso máis necesario ter arreglada unha carretera da Diputación tal como está ahora mismo, que mellorar moito a recollida de animales, que nosotros temos unha recollida de animales con un contrato con unha empresa, que entendo que o pode facer igual que se fora un servicio público, e o está facendo igual. Pero evidentemente, de vez en cando, pois hai animales que se soltan, e os responsables son os seus propietarios, evidentemente. Que ao mellor, xa o teño dito máis veces, pois ao mellor algúns agentes da autoridade pois tiñan que controlar un pouco máis, levan microchips e os seus propietarios os teñen ou non controlados, porque nosotros non temos policía municipal, nin temos a capacidade para tela, Ahora sí que gastamos cantidades ingentes, ahora mesmo non teño aquí os datos, pero sei que ao mellor ao fin de ano non nos vamos por menos de 20.000 euros ou bueno, houve meses en algún ano que chegamos a casi 3.000 euros ao mes, o sea, unhas cantidades salvajes, non? En atención a animales. Entonces, bueno, pois evidentemente haberá que ir mellorando, iremos mellorando. Espero que a xente vai mellorando e vai tendo un control máis exhaustivo dos seus animales, porque os animales non crecen espontaneamente, están en algún sitio, esténos algún propietario. Pois a un propietario se pode escapar un animal, e nada que decir, pois. Ahora, unha boa parte das veces, pois o que están é abandonados. Entón, se están abandonados, pois a responsabilidade debe de ser do propietario. E dice que me molesta a norma. Non, a mí o que me molesta é cando alguén fai normas, fai leyes, e non as acompaña de presupuesto. Porque, ademais, iso é algo básico que debería de fazer calquera administración. É como se nosotros, imagínense,
que collemos é unha parroquia, unha asociación de veciños, que se presta a axudarnos a facer calquer cousa, e dicimos, bueno, pois vamos a pasar a competencia da reparación das pistas de terra, ou de zahorra, ou as que non están asfaltadas, chamémoslle como queiramos. Pero non lles poñemos ningún diñeiro, Eso fagan ustedes, que para eso está no seu pueblo, e fagan ustedes. Pois eso é o que nos fai de vez en cando o Estado, e a Xunta tamén non lo fai algunha vez. Tamén non lo fai algunha vez. Os concellos, non o douteiro, por suposto. A todos os concellos. Entonces me parece que podemos transferir normas as que queiramos, pero se non transferimos diñeiro, porque a política é moi sencilla, é simplemente priorizar, é ver onde gastamos o diñeiro, primeiro. Entón, nosotros intentamos gastar nos sitios máis necesarios, máis importantes, que máis lle axuden á sociedade, e que mellor lle vaia. Pois a mellor gastamos cantidades ingentes en axuda a domicilio. Nunha lei que aprobou o Estado e dixo que iban pagar o 50% o Estado e a Xunta. Bueno, pois eu podo dicir que se están facendo contratos por aí a 20 e pico de euros e hasta o mes de diciembre cobrábamos do Estado máis da Xunta 12 euros. Así de sencillo. E se paga a 20 e contratos que están salindo a 25, etc, etc. Entón, claro, hombre, podríamos restringir e non dar de alta a todos esos maiores e dedicarlle máis diñeiro a cuidar os casos e os gatos, pero eu non estou de acordo. Tamén podíamos restringir no plan de conciliación familiar, que é único en toda a provincia e ao mellor en toda Galicia. Ao mellor non hai ningún como este, como que desenvolve o Outeiro de Rei, pero non nos parece ben. Entonces, a iso non llevamos restringir diñeiro. Pois houve que ampliar a escola infantil fai 2 anos ou 3. Bueno, pois con un esforzo gigantesco, pois ampliámoslo e mantémoslo e facemos que funcione. Para que? Para que os papás, cando queren ir traballar, poden ir traballar, e poden conciliar e poden ter os seus nenos desde os 3 meses aos 12 anos, a cargo do Concello, no seu horario de traballo. Eso só fai o Outeiro de Rei. Bueno, podíamos non lles haber levado fibra óptica a todas as viviendas do municipio. Podíamos haber posto nas zonas máis pobladas, que foi o convenio que fixo o Estado, que as compañías de desenvolvemento de tecnología, e non nos podíamos haber quedado de brazos cruzados, pero non nos quedamos de brazos cruzados, e fixemos unha inversión importante, e calquera veciño que vive no Concello do Outeiro de Rei no sitio máis remoto ten fibra óptica de alta velocidade. Así de sencillo. Por qué? Porque o Concello se preocupou en invertir, e se preocupou en desenvolver eso. E ao mellor a ustedes non lles parece importante eso, pois non ten por que parecerlles importante. Esa é a nosa opción política e a súa é a de cuidar os cans e os gatos. Perfecto, non hai problema. Nosotros cuidamos os pequenos, os maiores. Desenvolvemos a tecnología e levamos os servicios. E ademais procuramos que teñamos un parque empresarial o máis grande posible para que traballe aquí a máxima xente posible do noso concello e se é de fora non pasa nada, non hai ningún problema. E a ustedes o seu tema é, bueno, que concentremos a inversión en Outeiro de Rei solo, no núcleo, abandonemos as zonas rurales, que é o que suelen facer casi todos os gobernantes neste país, Así está o rural. Pero os que vivimos no rural, sabemos que hai que invertir no rural para que realmente a xente se quede no rural. E non só a xente que ven a facer unha casa no rural, que non é o mismo, pero traballa na ciudad, ou traballa en unha empresa. Non é exactamente o mesmo. Eso non é o que conserva o rural, porque eso, lógicamente, ocupa uns espacios pequenos, como debe ser, e como é normal. Bueno, podría non ocupar grande, pero é o normal. Entonces, con eso, tampouco se conservaría o rural. O rural consérvase permitindo que aí haxa desenvolvemento económico, permitindo que a xente poida vivir aí, permitindo que alguén queira montar unha empresa de calquer tipo e teletraballar desde Santo Tomé, desde Candai, desde Vicinte, desde Arcos ou desde calquera sitio. Xa non digo desde Guillar ou desde Outeiro, porque, lógicamente, son as zonas pobladas, ou de Silva Rei, onde, evidentemente. Pero nos outros sitios non podrían facelo se o Concello non soubera implicado. Pero non é de agora, xa é de fai bastantes anos. Entón, claro, vostedes non entenden, non entende casi naide. Porque crecemos nosotros, o que crecemos e os demais non crece. Nosotros non temos un clima especial, non temos un microclima
que aquí nin nosotros vimos de ser un concello urbano de toda a vida, non, vimos de ser un concello absolutamente rural. Pois esa é a situación que temos. E como creemos que a nosa xente lle vai ben, a pesar da oposición, e a pesar dos concejales que solemos ter na oposición, que o único que fan, non sei, transmitimos os plenos en streaming, quedan colgados, co cual eu creo que a xente entérase do que ustedes dicen. Debes enterar, non? Os de Outeiro e os de fora do Outeiro de Rei, do Concello. E a pesar de todo eso, as súas previsións que fan, as súas críticas que fan hacia a malísima, pésima situación deste Concello, pois cada día temos máis xente en Outeiro de Rei, cada día hai máis xente que ven a vivir aquí, cada día hai máis xente que ven a traballar aquí. E ojalá os veciños de aquí do núcleo pois seian capaces de desenvolver económicamente actividades, porque nosotros estaremos con eles. E facémolo en todos os casos. E eu xa mencionei 2 casos, sobre todo un que queda moi claro, que se lle axudou. No outro caso non se lle axudou nada, simplemente o único que se fixo foi autorizar e rebaixar económicamente o que lle toca porque temos unha norma aprobada. Pero no outro caso fomos máis alá, que incluso fixemos actuacións na propia vía pública. Entonces, se a pesar deso ustedes non o queren entender, pois sencillamente non vale a pena esforzarse en explicarlo. Eu creo que non me queda nada sin contestar. E eu desde aquí invito aos veciños de Outeiro a que sigan traballando. Invito aos veciños de fora a que se veñan vivir a este pueblo que procuraremos darlles cada día máis servicios e atenderlos cada vez mellor. E aos da oposición, pois alá ustedes. Lógicamente eu non vou a interferir en ningún outro partido político para decirles o que deben facer. De momento, hasta ahora, folles bastante ben, que se mantuveron sempre onde a ustedes lles gusta estar, que é na oposición para criticar e para desprestigiar o máximo posible este Concello. Alá ustedes. A min ese traballo en política non me gustaría e será difícil que o fixera en menos durante tantos anos. Pero bueno, vamos a pasar a votar a moción, porque eu quero dicir algunha cousa máis. Eu queria comentar unha cousa. Pois veña. É que vexo que vostede falou de todo, fixo un totum revolutum, menos animais. Bueno, e aquí está perdón un certamente segundo que lle quero interrumpir. Non lle quero interrumpir, quero lle dicir algo. Eu a ustedes nunca lle digo do que van falar. Viume algunha vez dicirlo. Eu dirijo este debate, pero nunca lles digo do que teñen que falar. Ustedes falan do que queren e eu digo o que quero. Creo que dos animales tamén falei, pero siga. E xa lle volverei a contestar. Non foi directamente o que é a esencia da moción. A moción pide que se cumpra a lei. E a lei aquí non se está cumprindo. Hai un grave problema na recollida de animais. Porque o que comentou o compañeiro do Benega é totalmente certo, máis outros testemunhos que teño eu de outras persoas que un testemunho propio. Non é normal. Non é normal que teñamos que sair á rúa, que vexamos gatos e gatas enfermos, porque o que está pasando, gatos e gatas enfermos, unha praga de gatos aí en Outeiro de Rei increíbles, están queixando a veciños de todas partes. E aquí segue sen ser aplicada a lei. Que ten que ver que se actúe ou non se actúe co SAF, coa atención aos nenos? Que ten que ver? Ten que haber para todo. Ten que haber para tamén cuidar dos animais. Claro que sí. E habería que recoller unha parte dos seus orzamentos para dedicalos a este problema. O mellor se invisten ao principio en solucionar, xa non digo erradicar, porque de primeira sería difícil, pero intentar dar unha pequena solución ao problema que temos cos animais. Ao principio se gastaría un pouco máis e a longo prazo seguro que habería un resultado e resultaría totalmente económico e habería un control das colonias felinas e un control dos animais.
cando habería que o mellor facer campañas de concienciación de que os donos dos cans, por exemplo, tiveran máis control dos seus cans. Supónse que por lei os cans teñen que levar un chip. O único que faría que está facendo e que debería facer a Canis Lucus sería recoller ese can e levarlle o seu dono. E xa está. E non sería tan complicado. Eu creo que vostede non foi o fondo da moción. E nada máis. Bueno, vou empezar por onde se acabou. Recoller o seu can e levar ao seu dono, eso é o que facemos, eso é o que fai Canis Lucus. Tratar de saber de quen é, se é que leva microchip, e devolverlo. Evidentemente, se leva un microchip, se devolve sempre, sempre, absolutamente sempre. Pero hai algo que vamos máis alá, que non lle dixen antes, pero debería conocer, porque creo que xa o teño comentado aquí moitas veces. Nosotros vamos máis alá, como concello. Pois damos unha subvención de 100 euros, me parece que é de 100 euros, a cada un que adopta un can. O sea, estamos indo moito máis alá do que nos pide a lei, do que nos dice, onde nosotros estamos fomentando que realmente haxa adopción de animales, para que non os teñan abandonados nin lle teñan un costo á administración. Porque sepa usted, e supoño que xa o sabe, que agora non está permitido sacrificar os animales teñan o tempo que teñan a costa da administración, co cual non estou moi de acordo tampouco, porque me parece que é increíble que un animal non se pode sacrificar cando ese animal come pianso de outro animal sacrificado. Eso é o que pasa na sociedade en general, en o normal, vale? Entonces, tampouco acabo de entender ben alguna cosa da legislación. E usted dice algo moi sencillo, que estou moi de acordo con usted, ten que haber para todo. Claro, nin ustedes que nos fríen a impuestos nos seus gobiernos teñen para todo. Nosotros que ademais non somos partidarios de freír a xente a impuestos, pois evidentemente non podemos ter para todo. Evidentemente non podemos ter para todo. Porque ustedes que nos fríen a impuestos, pois se caen as vías do tren, se caen os puentes que nos acaban de reparar, están as carreteras con fochancas, como lles dixen fai un pouco. Estou falando de cousas enormemente graves e de peligro para a vida humana, non para os animales. Estou falando de temas peligrosos, onde fai moi pouco tempo morreron unhas cuantas docenas de personas. Estou falando deso, O sea, non estou falando do riesgo que teña un can ou un gato. Estou falando do riesgo que teñen as vidas das persoas. Co cuidado que fan ustedes das infraestructuras. Entonces, non se cumple a lei. Tampouco se cumple a lei de dependencia. Que non financia aos concellos o que ten que financiar. Tampouco se cumple. Por que non se financia? Por qué? Porque non hai que atender aos maiores. Pois eu, sinceramente, creo que aos maiores había que darlles moito máis diñeiro. Os maiores que realmente están en situación de dependencia. Pero desde a propia Administración General do Estado, é desde onde se lle debería de dar. A disposición do maior, me dá igual, para que poida ter un servicio de calidad, cando ten unha edad moi avanzada, está nunha situación de dependencia de moi alto grado. E non se fai. Entonces, cando ustedes nos veñen a decir que se cumpla a lei estrictamente, pois, claro, cousas tan graves como esas, cousas tan graves como que non podemos ir ao médico algunhas veces porque temos que estar en lista de espera e non hai médicos suficientes ou non hai hospitales suficientes, ou nos temos que esperar as persoas, pero operalas 6 meses e resulta que ustedes queren que teñamos un equipo de guardia para recoller os cas, é que eu creo que cando lle contemos á sociedade ten que gustar, porque cando non nos veñen a recoller ou non nos dan cita para operarnos, ou non nos dan cita para unha dolencia importante no médico, porque non hai recursos suficientes, e porque non hai médicos suficientes, porque a Administración General do Estado non lle dá a gana de sacar as plazas suficientes, simplemente por eso, e despois vendrán as autonomías que é a súa responsabilidade de contratalos, e resulta que os casos, pois temos que recollerlos ao día seguinte, que é responsabilidade de alguén que perdeu o seu can, que é responsabilidade de alguén que perdeu o seu can, porque unha boa parte, para que o sepan, dos que recollemos non teño microchip, unha boa parte, o sea, porque o can realmente non o tiña o seu dono, pero claro, como non podemos saber de quen era, o can non dice de onde veo, non dice quen é o seu dono, pois evidentemente non podemos fazer nada, o único que podemos fazer é recollelo
darlle de comer hasta que fallezca. Se é dentro de 4 anos, pois entre todos lles vamos pagando esa comida e ese mantenimiento na canceira onde esteña. E a Diputación, que iba a facer algo nese aspecto, que se lle pediu moitas veces, pois non fixo nada. Entonces, pois, facemos o que podemos. Creo que non está abandonada a situación dos animales. Creo que cumplimos bastante a lei. E xa me gustaría ter para todo, como dice usted. Eso é o que me gustaría. Porque, mire, non hai nada máis bonito que gastar o diñeiro dos demais. Eso é o que máis nos gusta a todos. Pero o diñeiro dos demais, se somos responsables, hai que establecer prioridades. E saber a onde se deben dedicar máis recursos e onde hai que dedicar menos. Diga a lei o que diga. O establecer prioridades, porque a nosa Constitución dice moitas cousas que este goberno non cumple. E os demais tampouco, e os de antes tampouco. Non é capaz de darlle un traballo a todos, non é capaz de darlle unha vivienda a todos, etcétera, etcétera. Estou falando de cousas sumamente importantes para as persoas, Non estou falando de canceiras para os animales. Estou falando de que teñan vivienda todo o mundo, que teña todo o mundo traballo. Por lo tanto, sinceramente, nosotros non podemos aprobar esta moción porque realizar unha avaliación técnica do servicio, vou ler o que nos piden en punto por punto. Realizar unha avaliación técnica do servicio de recollida de animais extraviados, incluído un convenio con Canis Lucus, pero que xa o temos. Garantir unha dotación orzamentaria adecuada e suficiente, pois eu creo que unha dotación que ronda os 2.000 euros cada mes me parece que é suficiente para dedicarlle a este tipo de cousas, nun concello como o noso. Elaborar e aprobar un protocolo municipal de xestión de colonias. Bueno, eso sería pois, o que se fan moitas veces cando se fan protocolos ou cando se fan comisións para que non se faga nada. Crear un registro municipal de colonias felinas e persoas cuidadoras autorizadas. Bueno, eu creo que eso, en principio, nosotros cando algunha persona quere cuidar de algunha colonia destas, pois intentamos axudarlle, non é a primeira vez que fixemos, axudarlle económicamente e na medida que podamos, pois seguirámoslo facendo. Establecer unha partida anual específica para esterilización e atención veterinaria, pero que eso é o que estamos facendo. Nosotros todos os cas que recollemos, todos os animales que recollemos, se esterilizan, se vacunan, se lles fai todo o que fai falta e en base a eso dedicamos os recursos que dedicamos, claro, aparte da súa manutención e o seu cuidado. Impulsar a campaña informativa sobre identificación obrigatoria, esterilización e adopción de responsable. Pois, sencillamente, temos feito algunhas cousas no colegio, pero, bueno, seguramente nesto se podría fazer moito máis, pero, evidentemente, hai unha lei clara que os responsables dos animales deben conocela. Solicitar o apoio económico e técnico á Diputación Provincial e á Xunta de Galicia, pois estou dicindo que a Diputación Provincial, como diputado autonómico, como diputado provincial, en varias ocasións se lle pediu que construíra canceiras pola provincia de Lugo en 2 ou 3 ou 4 sitios estratégicos para poder apoiar os concellos, e a verdade é que os gobernos do PSOE e do Bloque pois non tivemos ninguna resposta ni se fixo absolutamente nada nese aspecto. Realmente ainda lles costa apoiar a de Lugo, que realmente é para Lugo e para os concellos que les queren. Entonces, pois mira, nosotros sinceramente non creo que non debemos dedicar máis recursos a este tipo de actuacións e evidentemente eso non quere decir que non vayamos a atender todas as situacións e sobre todo cando señan situacións que creen peligro, que creen algún tipo de situación que moleste realmente aos ciudadanos e aí, pois realmente nin siquiera temos un presupuesto limitado para decir cando cheguemos a 25.000 euros ou a 20.000 pois xa non facemos máis nada. Non, nin siquiera facemos eso. Vamos a pasar a votar a moción. Votos a favor da moción? 3. Votos en contra? 8. Queda rexeitada. E creo que vamos ao terceiro punto. Moción... Non, ao cuarto punto. O terceiro é o que acabamos de tratar. Moción do PP,
recurso de inconstitucionalidade. Bueno, traemos unha moción para rexeitar a decisión do Goberno Central de presentar recurso de inconstitucionalidade para paralizar o plan de agilización da dependencia a de discapacidade da Xunta de Galicia. Bueno, despois do que falamos antes, realmente a mí me parece increíble que nós teñamos que traer esta moción. Porque dous partidos que se chaman de izquierdas, que se chaman defensores das clases máis desfavorecidas, que realmente non o son, pero así é como se queren chamar. É que veñen aquí con mocións como as que acaban de facer e ao mesmo tempo o seu goberno de España faga un recurso ao Tribunal Constitucional por unha lei de dependencia para paralizala, pois realmente é, eu diría que abrallante, cando menos. Pero bueno, tamén é verdad que fai 2 días, me parece que fai 2 días, que o Tribunal Constitucional, en principio, levantou a paralización desta lei. Xa veremos o que pasa cando sentencie sobre ela. Non sabemos o que vai pasar. De todas formas, eu sigo pensando mesmo que debemos pedirle ao Goberno de España que retire a súa petición de inconstitucionalidade, porque me parece impresentable. Me parece impresentable que o Goberno de España recurra a unha comunidade autónoma unha lei que o único que vai facer é agilizar a tramitación da dependencia e da minusvalía. Ao mesmo tempo que critican unha cousa, intentan poñer pau nas rodas, como noutras cousas, para que realmente as comunidades autónomas que a ustedes non lles gustan e que nunca poden ganar nelas, e se ganan, pois é por accidente e a seguinte xa se quedan fora, pois que esteñan o máis atrasadas posibles e que pase pois o que lles contei, o que pasou en Outeiro de Rei, por exemplo, co servicio de abastecimento de auga, que cando había un proxecto feito para abastecer a 4 concellos, pois ao final chega un goberno sectario, evidentemente, como foi o do señor Zapatero, como sigue sendo o do señor Sánchez, e retira ese proxecto porque lle dá a gana, estando moi avanzado, estando xa en fase de expropiación, e dice que eses concellos pequenos, como son pequenos, que se mueran. Mal ben o que pensaban é que como non son do PSOE ou do Bloque, que se mueran. E iso é o que fixeron. Iso é o que volven a fazer agora con esta lei e é o que acaban de facer fai moi pouco co tema da repotenciación dos parques eólicos. Iso é o que están facendo ustedes. O que non me explico é como aínda manteñen eu creo que cada día mantendrán menos o apoio electoral que manteñen. Porque presumir de algunhas cousas que presumen ustedes, eu, de logo, dedicándome á política non faría nunca. Pero bueno, alá ustedes. Eu non lles vou dar consellos que, ademais, a ustedes vaille ben como van e a min tamén me vai ben no que están facendo ustedes. Vai nos ben a todos. Entón estamos ben situados, cada un no sitio que lle toca, non? Pero nosotros podíamos retirar esta moción, porque evidentemente ahora mismo se levantó por parte do Tribunal Constitucional a paralización desta lei. Pero, evidentemente, sigue quedando pendiente a sentencia. Entón, para quedar seguros de que non pase nada, de que isto non se paralice, pois o Goberno Central o que tiña que fazer era retirala, o que xa nunca debería haber presentado, pero é o que debería de facer. E toda esa moción dice algo que supoño que se lerían, pero bueno, dirixirse ao Goberno de España para que retire con carácter inmediato o recurso de inconstitucionalidade contra determinados preceptos da Lei 5 de 2024 do 27 de decembro de medidas fiscais e administrativas, recurso que bloquea as políticas sociais e a dependencia de Galicia. En este momento non os bloquea, pero temos o riesgo de que na sentencia, aunque, bueno, parece lógico que cando o Tribunal Constitucional levanta a restricción, pois lle vexa bastantes visos de que poida seguir pa diante, rexeitar a decisión do Goberno Central que paraliza o plan de choque da dependencia da Xunta, o que supón un ataque directo aos dereitos dos máis de 12.600 galegos que se benefician da agilización administrativa. Ademais, a mí pareceme increíble que se poida ir contra unha lei que favorece a este tipo de persoas.
porque ao final as persoas somos todos iguales, pero non todos están na mesma situación. Hai unhas persoas que ao mellor estamos nunha edad que podemos defendernos perfectamente solos, e hai outras persoas que están nunha situación de pola edad ou pola súa situación física de dependencia e que hai un goberno que está intentando pois que eso se agilice o máximo posible, a pesar de que ten que cumplir non cumple que a súa aportación, e resulta que outros que estamos soportando ese incumplimiento, como somos os concellos, e realmente non podemos estar de acordo con isto. Claro, para nós isto podía ser bom. Oye, se está paralizado a lei de dependencia, non meten máis xente, pois unhos van fallecendo, outros non entran, pois máis recursos que nos quedan. Que non deberíamos de ter que poñer para iso. Pero, evidentemente, hai que ter un pouco de humanidade, por un lado, e saber priorizar en política, e saber onde deben ir os recursos. E volvo a decir, frente aos maiores dependientes, os casos e os gatos para mí non son unha prioridade. Frente a ese. Non digo que os casos e os gatos teñan que estar abandonados, pero frente aos dependientes, para min non son unha prioridade. E quero decirlo claro para que o sepan todos os veciños de Outeiro de Rei. Moita máis prioridade os dependientes, pero moitísimo máis, sin lugar a dúdas. Exixir, punto número 3, exixir ao Goberno de España que cese no seu afán de bloquear as políticas sociais de Galicia, priorizando o benestar das persoas dependentes sobre as disputas competenciais. A mí me parece pouco democrático que un goberno esteña disputando con outras comunidades autónomas cando dicen que son tan centralistas e cando con outros teñen a manga tan ancha e realmente lles deixan fazer o que lles dá a gana, lles deixan fazer hasta transferirlles as prisións para que os asesinos que teñen 200 anos de prisión os poden soltar eses gobernos autonómicos porque teñen as competencias nas diputacións, non fallas gracia, pero a mí realmente eso non me fai gracia. Xa sei que ustedes toman pouco en serio, e non está no uso da palabra, toman pouco en serio as persoas. Ustedes creen que ustedes son o ombligo do mundo e que todo ten que girar ao redor de ustedes. Pois non, señores. Hai cousas que son moi graves e outras que está ben facelas, pero son bastante menos graves. E o cuarto é reclamar ao Goberno de España que cumpra as súas obrigas aboando a débeda pendente cos galegos en materia de dependencia e cofinanciando o 50% establecido na normativa vixente, que tampouco non o fai o Goberno de España. Entonces, evidentemente, hai moitas cousas nesta moción que siguen estando en perfecto vigor. Realmente están todas, porque o do Tribunal Constitucional levantou a paralización, pero non dixo todavía que se podía levar adiante a lei. E quinto, reclamar que se respete o autogoberno de Galicia, que está a verse violentado na súa capacidade legislativa por as decisións de bloqueo e impugnación promovidas polo Executivo Central. Eu diría polo sectarismo, eso non está posto neste papel, pero eu diría polo sectarismo do Executivo Central. Espero que reflexionen, espero que o Goberno Central realmente teña en conta este tipo de cousas, espero que deixe desenvolverse as autonomías e que o faga dunha maneira igualitaria. Ustedes que tanto presumen da igualdade, pero bueno, non a practican absolutamente nada, eso vémoslo en todos os ámbitos da sociedade. A igualdade practicana simplemente para os seus intereses, pero realmente para a sociedade non hai nada máis igualitario ou nada máis desigualitario que tratar as distintas comunidades autónomas de maneiras diferentes. É unhas financialas por encima da súa lógica, do seu sentido común e do proporcional, e outras tratar de, en todos os casos que se poida, pues ir poñendo paus nas rodas para que non se desenvolvan, para que eses ciudadanos teñan menos, o sea, teñan menos nivel de vida. O que pasa é que teñen un problema, que en Galicia os gallegos conócenos perfectamente ben. Conocen perfectamente ben os nacionalistas e conocen perfectamente ben os socialistas.
que agora xa non sei se son socialistas ou comunistas, non teño moi claro se son socialistas ou comunistas. A política que están aplicando realmente non é socialdemócrata. Pero bueno, alá ustedes, esa é a miña opinión, porque un na vida non é o que dice que é, senón é o que fai. En función deso, pois eu pedirías que aprobaran esta moción, porque isto defende os intereses dos galegos, polo tanto, defende os intereses dos ciudadanos do Outeiro de Rei, defende os intereses do noso Concello, porque se se aplicara o porcentaje de cofinanciación que deberían de facer, este Concello non tendría que poñer unha parte importantísima, por exemplo, nos servicios de axuda no fogar. Ou non tendríamos que poñer unha parte importantísima para manter a escola infantil, que tamén é outro tema de servicios sociales. Pero bueno, non sei se ustedes van a reflexionar e van a traballar realmente a favor dos veciños do Outeiro, das persoas máis vulnerables, máis necesitadas, que son as persoas da terceira edad e, sobre todo, as persoas dependientes, e máis que son os nenos, que dedicamos grandes recursos a eso. Ou realmente ustedes están máis a favor dos cas e dos gatos e realmente queren que dedicamos moitos recursos aos cas e aos gatos e realmente aos nenos e aos maiores, pois ustedes non lle van a pedir ao seu gobierno que nos apoie e que nos dé máis recursos. Verémoslo agora nesta votación. Non sei se queren dicir algo. Vean, Bueno, empezando polo final, unha cuestión breve. Bueno, basta xa un pouquiño da demagoxia, non? Basta xa dicir que un concello só pode atender aos maiores ou aos cans e aos gatos. Se tan bo xestor usted e tantas partidas orzamentarias diferentes hai nun orzamento, ten que haber cartos para todo. Un concello non me queira vender a moto de que é como un pai de familia que ten unha carteira con os cartos determinados. Sabe vostede o que significa unha partida orzamentaria, os gastos que se ten que asignar a unha determinada área de goberno. Isto non me turno de palabra, por favor. A unha determinada área de goberno e, como lle dixen antes, hai fondos estatais especificamente dedicados á Lei de Benestar Animal que vostede non solicita porque lle dá gana. Indo agora á moción. Presenta vostede esta moción por vía de urxencia, cando a urxencia nin está nin se la espera. O recurso do Goberno do Estado, seguro que lle dixeron, ou seguramente non, tampouco lle preocupou preguntalo, o recurso do Goberno do Estado contra as leis de acompañamento da Xunta do ano 24 presentouse en setembro do 25. Se tan urxente era isto, por que non o trouxo a pleno en outubro do 25? Por que non o trouxo a pleno en decembro do 25? Porque non lle importou, e xa direi eu tamén, porque trae esta moción, non porque a vostede lle preocupe ninguén, en Outeiro de Rei, nin siquiera na Galiza, trae esta moción porque lle mandan traela. Porque da Diputación, non sei se foi da Diputación, foi Paula Prades de San Caetano, lle dixeron: Prado, presente usted esa moción, que vostede cando caera é guiadiño, baixa a orella, un can non come carne de can, e trae vostede a moción que lle mandan traer, non? Sin preocupacións. Estou seguro de que vostede ni siquiera sabe o que regulou a Xunta das Leis de Acompañamento, e engado, nin lle preocupa tampouco, non? Aparece, efectivamente, hai 2 días o levantamento da suspensión por parte do Tribunal Constitucional, que é o contido fundamental da súa moción, e vostede non ten siquiera a valentía de retirar esta moción, e sigue traendo, non sei moi ben exactamente para qué. Vou ir a algún dos contidos que vostede mencionaba, pero o núcleo, non, desta moción, bueno, non ten ningún máis mínimo sentido. O fundamento, non, ou a función que cumpre esta moción é, outra vez, a de traer ao pleno do Outeiro do Rei a lea a cuestión de polarización na que están instalados algúns partidos, nomeadamente o Partido Popular e o Partido Socialista, no ámbito estatal, que pelean entre sí e parece que se un día chove, culpa de Pedro Sánchez, e se un día fai sol e non me gusta, a culpa é de Feijóo, non? Traen vostedes unhas leas que non corresponde traer aquí e que a cidadanía do Outeiro do Rei nin lle veñen, elevan vostedes o tono, insultan, minten cando lles convén, e traen aquí, insisto, unha loita que non ten nin o máis mínimo sentido. Fala vostede de urxencia, cando o noso partido trae mocións de urxencia avaladas con datos de 5 ou 6 entidades e organismos da propia Xunta de Galicia que falan de situación, a palabra textual, de emerxencia, vostede di que non hai urxencia. E aquí, para unha cuestión que ten varios meses de antigüedade, vostede aplica a urxencia e aquí paz e despois gloria. Vostede a quen quere criticar, o que pasa que non se atreve, é ao propio Tribunal Constitucional. A suspensión da norma non foi cuestión de Pedro Sánchez, foi do propio Tribunal Constitucional e da lei orgánica do Tribunal Constitucional. Bote culpa na moción ao Tribunal Constitucional, non se atreve, insisto. Trae porque lle mandan traer hostilidade, lle mandan traer malestar e polarización a este pleno, cando non ten absolutamente nada que ver con este pleno. Instamos a que deixen vostedes de facer desto o seu ring particular de loita e falemos dos problemas reais da cidadanía do Outeiro de Rei e
e do Concello de Outeiro de Rei. Critícalle vostede a Pedro Sánchez acudir ao Tribunal Constitucional, critícalle a Pedro Sánchez cuestionar a competencia das comunidades autónomas. Señor alcalde, que fai o seu partido? Porque parece que Pedro Sánchez é o único que recurre ao Tribunal Constitucional. Lembrolle, se non lle lembraron, se non lle lembraron desde a Diputación ou se non lle lembrou Paula Prado, lembrolle, recursos de inconstitucionalidade que presentou o seu partido. A Lei de Matrimonio Igualitario, no ano 2005. Dicía vostede ao principio, non? Seguro que Pedro Sánchez, bueno, as palabras eran, bueno, pues que se mueran, non? Que se mueran os maiores. Que quería? O seu partido en 2005 que morreran as persoas LGTBI. E por eso presentou este recurso. Presentou vostede, bueno, o seu partido recurso tamén a lei de eutanasia, limitando a limitación do esforzo terapéutico e o desexo de morrer ás persoas que están nunha situación de vida moi limitada. Presentou o seu partido recurso de inconstitucionalidade á lei trans, de novo atacando o colectivo LGTBIQ+. Presentaron vostedes recurso de inconstitucionalidade á lei do Servicio Público de Xustiza, que buscaba axilizar os trámites nos xulgados. Presentaron vostedes recurso de inconstitucionalidade á lei de paridade, tanto que lle preocupa da noite ao día a igualdade entre homes e mulleres, presentaron recurso a esa lei, pero que presentaron tamén recurso de inconstitucionalidade 3 veces, perdendo os 3, por certo, a Lei Estatal de Vivenda. E tamén presentaron recurso de inconstitucionalidade, por suposto, porque as mulleres lle preocupan un día de cada 3 a Lei do Aborto no seu día. A todo eso, vostedes presentaron recurso de inconstitucionalidade, todas esas leis tiveron paralización, mentre o Constitucional non levantou esa suspensión, co cal, bueno, deixemos de mentir a cidadanía e deixemos de contar entelequias aquí, non? Pretende o seu partido botarlle a culpa ahora a Pedro Sánchez e o Goberno do Estado por unha nefasta, neglixente e deficitaria xestión dos servicios públicos na Galiza. Como se ahora fose culpa de Pedro Sánchez que a xestión da dependencia e discapacidade en Galiza sexa un Cristo dende hai décadas, gobernando a inmensa maioría deses anos o seu propio partido. Foi o goberno de Rueda e non foi o goberno de Pedro Sánchez o culpable dunha demora de milleiros de expedientes de discapacidade na Consellería de Política Social. Milleiros. Con tempos de espera no trámite de discapacidade e tamén da dependencia que chegan a máis de 2 anos de trámite administrativo. Foi Rueda, non foi Pedro Sánchez. Bueno, Feijóo tamén foi no seu tempo. É o goberno de Rueda responsable, non o de Sánchez, de atrasos nos trámites que chegan cando a persoa xa está falecida. E vou a dar despois datos de cantas persoas faleceron en Galicia esperando. É culpa do goberno de Rueda e non de Sánchez que as plantillas e os equipos de traballo social a nivel Consellería de Política Social leven décadas infradotadas e o persoal de traballo social nas consellerías traballe ca lingua fora, desde hai anos, pola súa culpa, non polo goberno de Pedro Sánchez. Vostede desto non ten nin idea, tampouco lle importa. Nin siquiera sabe vostede que aprobou o seu partido no ano 24. Vostede estou seguro de que non ten ni a máis remota idea. O seu partido aprobou unha pasarela automática entre o recoñecemento do grado de dependencia e a porcentaxe adscrita á discapacidade, non? De tal maneira, grado 1 de dependencia, 33% de discapacidade. Fixo o vostede ou faino vostede ou pretende facelo o seu partido, mellor dito, omitindo o informe social nese trámite, omitindo a labor das profesionais e dos profesionais de traballo social e asignando esa función ao personal non cualificado, ninguneando o traballo social e incluso en algún documento de traballo que eu si leo, vostede seguramente non, colocando en riba da mesa a utilización de asistentes virtuais. Vostede quere reducir a lista de espera de intervencións cirúrxicas poñendo a operar o panadeiro, a froiteira e a comida con todo o gas. A lista vai a baixar? Efectivamente, non, pero vamos a ter persoal non cualificado facendo un traballo cualificado. O traballo social é un traballo cualificado e é unha ciencia técnica que require a súa seriedade. Fala de homologacións automáticas, falaba o seu goberno de homologacións automáticas descoñecendo completamente que discapacidade e dependencia son 2 conceptos diferentes regulados en leis diferentes que responden a realidades diferentes. Non son a mesma cousa nin moito menos. A xente non quere valoracións automáticas, señor alcalde. O que quere é unha boa valoración, unha valoración que lle sirva, unha valoración competente, unha valoración feita por persoal técnico e unha valoración que responda á súa situación. Non quere unha valoración automática, que ben, teño grado de discapacidade. Porque despois, eses grados de discapacidade asignados automáticamente, despois hai que recurrir, señor alcalde. Vostede non o fai. Eu teño a honra e o privilexio de facelo desde hai máis de 15 anos. O seu partido di vostede que respeta e trata de promover os dereitos das persoas con discapacidade, ainda que vostedes lles chamou durante a súa intervención minusválidos, bueno, cuestiona o uso do término, que de aí dada esa nota terminolóxica. Fala vostede dos dereitos das persoas con discapacidade e de que o seu partido as defende. Lembramos acontecementos, señor alcalde. Facemos un exercicio de memoria colectiva. Sabe vostede o que pasaba no psiquiátrico de Conxo, con coñecemento do seu partido, da Consellería de Sanidade e da Consellería de Política Social?
digo yo, personas con 40 ou 50 anos sin plan terapéutico ingresadas, contencións mecánicas que se aplicaban como castigo e agresións sexuais a mulleres internas. E o seu partido, puntito en boca. Sabe o que pasou no Sanatorio de la Robledo en Santiago de Compostela? Exactamente o mesmo que en Conxo. No ano 2025 o seu partido non fixo absolutamente nada. É vostede consciente de que aos centros residenciais privados se lles dá aviso de cando vai haber unha inspección de política social? E o seu partido non fai absolutamente nada ao respecto. Xíndonos a algunha cuestión local, o Concello de Outeiro Rei é dos poucos de toda a comarca que seguramente da contorna máis alá da comarca que non ten centro de día. Bueno, non parece que lle preocupen tanto, non as persoas. Volvo a cuestión demagóxica. Non me queira vender a moto de que se atendemos aos animais non podemos atender aos maiores. O orzamento non funciona así, vostede o sabe, pero non lle preocupa deturpar iso. Propoñen vostedes unha pasarela, dixen que lle va dar datos. En 2025... Vai rematando. Vou en camiño. En 2025 faleceron dúcias de persoas agardando a determinación da dependencia e discapacidade. En 2024 faleceron 345 galegas e galegos esperando os trámites da discapacidade e da dependencia. A media da garda de máis de 400 persoas, máis de 1.700 persoas desde o ano 2017 en datos do Colexio Oficial de Traballo Social da Galiza faleceron en lista da garda de política social. Máis de 1.700 co seu partido ao cargo e sin Pedro Sánchez sacando ninguna lei. Sabe quen gobernando en 2017? En Madrid estaba Mariano Rajoy e en San Caetano estaba o amigo de Marcial Dorado, co cal non lle queira botar a cura a culpa disto, non? Se lle preocupase tanto a asignación á lei de dependencia, apoiaría públicamente, ou polo menos teria feito algún movimento na exixencia que a Federación Galega de Municipios e Provincias fixo á Consellería de Política Social para que aportase, non? E se tanto lle preocupa a asignación de recursos, tamén diría, por honestidade, non? Que as comunidades autónomas e as entidades locais reciben para 2026 unha chega maior que en toda a súa historia. Se quere, despois, nunha segunda réplica, doulle as cifras concretas, non? Con respecto á xestión dos cartos, esquécelle dicir que en 2025 o goberno deixou sin executar 8 millóns de euros de leito contra incendios. En 2021, indo á área social, o amigo Marcial Dorado na Xunta deixou sen executar o 60% das partidas públicas recibidas. En 2023 deixaron vostedes sen executar 60 millóns de euros para políticas de emprego. En 2024 deixaron vostedes sen executar 27 millóns de euros para políticas de emprego e de vivenda, e o seu goberno ten deixado de executar máis de 50 millóns de euros en materia de saúde mental. O problema da dependencia e discapacidade non é Pedro Sánchez, nin é esta norma do Estado, nin é este recurso. O problema son vostedes. O problema ten un nome de partido, é Partido Popular. Teñen vostedes varios milleiros de persoas agardando pola determinación da discapacidade e a dependencia. Son das comunidades autónomas que gasta menos en materia social. Están vostedes número 13 de 17 comunidades autónomas en desenvolvemento de servicios sociais. Non son datos meus, nin do BNG, son da Asociación de Directoras e Xerentes de Servicios Sociais de España. Co cal, señor alcalde, resumindo e remato xa, non conte vostede milongas aquí, non veña terxiversando como funciona o servicio social neste país e non lle bote culpa agora a Pedro Sánchez sobre algo que vostedes levan facendo de maneira neglixente, con mortos de por medio durante anos neste santo país. Vostedes non dedican cartos a servicios sociais como fan outras comunidades autónomas con un nivel similar de ingresos, e vostedes non se preocupan máis que da discapacidade e da dependencia cando lle poden botar en cara a Pedro Sánchez. Mentras tanto, isto nin lles preocupa e a súa preocupación polas persoas maiores nin está, nin se espera. Moitas gracias. Bueno, eu creo que o señor Vieito que se vai pasar ao Partido Socialista por la defensa que fixo de Pedro Sánchez. Teñan cuidado, pero bueno, alá ustedes. Mente non se pasa ao Partido Popular, non hai problema ningún. Se quere pasar ao Socialista, que se pase. Xa quixéramos. Non quixéramos, non. Desde logo que non. Desde logo que non necesitamos xente do seu estilo, nin juristas como a usted. Deixámoslle que fale, porque así conocemos máis perfectamente todo o que dice. Ten a palabra, se quere dicir algo. Bueno, o Tribunal Constitucional levantou a paralización, pero falou uns aspectos e vou falar de como se chegou ata esta situación. A Lei 39 de 2006, coñecida como Lei de Dependencia, foi aprobada polo Goberno Socialista presidido por José Luis Rodríguez Zapatero. Sí. Unha lei que nos equiparou como país de dereitos ao resto de Europa. Compre lembrar que o PP estivera 8 anos consecutivos no poder con José María Aznar como presidente sen que nunca se coñecese intención algunha de impulsar unha lei desta envergadura.
O Goberno de Touriño tramitou a Lei de Servizos Sociais de Galicia, a Lei 13 do 2008, sen o apoio do Partido Popular, sendo Alberto Núñez Feijóo o voceiro popular na oposición. Durante ese goberno deseñáronse e inauguráronse as últimas residencias públicas, algunhas das cales foron inauguradas posteriormente polo PP tras gañar as eleccións autonómicas de 2009. A diferenza de outras comunidades, o PP na Xunta de Galicia, que leva gobernando de forma continuada desde hai 16 anos, nunca desenvolveu na súa totalidade a Lei de Servizos Sociais de Galicia. Isto é, non puxo en marcha a previsión no artigo 45 da lei, relativo á elaboración e execución dun plan estratégico. O devandito artigo establece que o Departamento da Xunta de Galicia, con competencia en materia de servizos sociais, elaborará cada 6 anos un plan estratégico, no que se formularán as respostas ás necesidades sociais presentes da cidadanía galega, garantindo a participación das entidades locais. Iso é exactamente o que di o artigo. Isto abre as portas a manter un traballo de coordinación cos concellos en relación coas súas necesidades, así como a planificar en consonancia co modelo de poboación e de territorio. Compre lembrar que en Galicia hai máis de 700.000 persoas maiores de 65 anos. É unha obriga política planificar os servizos sociais de cara a unha xeración que vai experimentar un incremento exponencial da esperanza de vida. A día de hoxe, ningún responsable da Xunta de Galicia está a pensar como afrontar esa situación futura, que xa se atopa sen unha atención axeitada neste mesmo momento. O plan estratégico debe ser aprobado polo Consello da Xunta, o que abriría a porta a maiores beneficios para os concellos, xa que o decreto polo que se regulan os servizos sociais comunitarios de titularidade municipal e o seu financiamento, que é según o decreto 99 de 2012, prevé no seu capítulo 8, ademais das transferencias finalistas correntes para o financiamento do plan concertado, as correspondentes ao servizo de axuda no fogar e outros gastos correntes. E contempla tamén a posibilidade de dar transferencias de capital para inversións en centros de titularidade municipal, como centros sociais polivalentes, centros de día, centros de acollida de persoas en fogar, albergues de transeúntes ou calquera tipo de centro de competencia municipal. Porén, a posibilidade de desenvolver este mecanismo de transferencia de capital corrente para o financiamento de investimentos de capital de titularidade municipal está condicionada, de acordo coa disposición transitoria segunda do decreto 99 de 2012 de desenvolvemento da Lei de Servizos Sociais de Galicia, a aprobación do mapa galego de Seguridade Social e do Plan Estratégico de Seguridade Social. De feito, a disposición transitoria, según establece que o procedimento previsto no capítulo referente a investimentos de capital non será de aplicación ata a aprobación destes instrumentos. Polo tanto, mentres non sexan aprobados, non se pode facer efectiva. É dicir, non se desenvolve a lei e pechan a porta para o entendemento legal cos concellos. E esta inacción provoca o que xa coñecemos e non pode ser ocultado a ninguén. Primeiro, reestruturacións de departamentos da Consellería de Asuntos Sociais que levaron a dimisión dos xefes de servicio da Consellería. Descontrol nas delegacións provinciais á hora de presentar as solicitudes de dependencia. Eliminación do informe social e do papel fundamental dos traballadores sociais e no acompañamento e valoración dos recursos aos diferentes usuarios, desbotando criterios de valoración e idoneidade do recurso. Territorios desertizados en servizos de asistencia a dependencia, dándose casos de percorridos de preto dunha hora para chegar aos centros de día. Residencias en estado de deterioro e con serias necesidades de remodelación. Residencias que acollen a persoas con enfermidade mental e adiccións sen os recursos humanos nin os perfis profesionais necesarios para unha atención adecuada. Adxudicacións de prazas en criterio de proximidade ao territorio, dándose casos de persoas residentes enviadas a centros situados a case 2 horas de desplazamento da súa contorna familiar. Hospitais que teñen que acoller a dependentes por emerxencias sobrevidas durante períodos de máis de 2 meses ata que se atopen prazas, axudando así o colapso das camas hospitalarias. A isto súmase agora unha mala praxe da Xunta de Galicia introducida con alevosía na Lei de Acompañamento Orzamentaria para os orzamentos de 2025. Cando tocou negociar os orzamentos do 2025, PSDG, sindicatos e de xeito moi directo o Colexio de Traballadores Sociais denunciaron a perversión aprobada que encubría incumprimentos legais.
Un deles era afastar os traballadores sociais do seu cometido de emitir un informe de valoración das solicitudes de dependencia, isto é, a dependencia pasou a solicitarse, como de feito aconteceu, únicamente mediante a cobertura dun formulario na ventá dos servizos administrativos da Xunta. Nalgúnas xestorías, máis aínda, e outras aseguradoras, chegouse a cobrar pola vía privada máis de 100 euros por cubrir e presentar a documentación. Unificaron os procesos de solicitude de dependencia e discapacidade cando son cuestións que teñen diferente competencia legislativa. Non son coincidentes nos niveis de graos e tampouco teñen por que converxer ambas condicións. Hai persoas con discapacidade que están lonxe de ser persoas dependentes. Fixeron unha simplificación administrativa malentendida, reducindo informes técnicos obrigatorios e unificando procedementos sen garantir valoracións individualizadas. Non é unha axilización real, é unha reducción de garantías. Baleiraron de contido e de función o Consello Galego de Benestar, un órgano consultivo no que, cando menos, se sentaban á mesa colexios profesionais, sindicatos, representantes empresariais, asociacións de persoas usuarias, a universidade e entidades prestadoras de servizos sociais, coa finalidade de obter unha imaxe o máis fiel posible da realidade social de Galicia. Hoxe, o Consello está prácticamente anulado como órgano, sen ningún tipo de capacidade real de asesoramento nin de análise. Como consecuencias deses axustes feitos na Lei de Acompañamento, déronse as seguintes circunstancias. A Consellería de Servizos Sociais instaurouse na política dos bonos. Isto permitiu axilizar de maneira artificial a tramitación da dependencia, o saltarse as valoracións profesionais e presentar o bono cuidado, como primeira e case única alternativa para as persoas usuarias. Cando as persoas solicitantes rexeitaban o bono e demandaban recursos como o SAF ou unha praza nunha residencia pública, quedaba a espera sen ningún tipo de prazo nin data. O bono cuidado supón unha contía fixa de 5.000 euros anuais por persoa dependente, con independencia do grau de dependencia ou da renda da persoa beneficiaria. Todas as persoas que cumpren os requisitos perciben a mesma cantidade, o que vulnera claramente o principio de equidade. Ademais, utilízanse transferencias finalistas do Estado destinados á dependencia para financiar o bono cuidado, detrás dos recursos do SAF e do financiamento de prazas residenciais para derivalos a esta prestación. Os recursos non se dan de xeito individualizado. A Xunta primou de maneira unívoca o bono cuidado. Deste xeito, instauraron a política de o lo tomas ou te dejamos á espera. En lugar de priorizar a contratación de profesionais, o diálogo aberto cos concellos e unha planificación axeitada, a Xunta puxo en marcha unha política baseada únicamente nos datos, co obxectivo de reducir a machete as listas de espera, sen avaliación rigorosa nin adaptación real dos recursos ás necesidades existentes. O grau de discapacidade unificouse tamén deste xeito a través do bono cuidado, pero os outros dereitos que se derivan da valoración da discapacidade non foron aplicados, porque dependen por lei do Goberno de España. É dicir, a Xunta decidiu unilateralmente lexislar sobre unha competencia do Estado de España. A realidade desta operación é a seguinte. Por unha banda, a Xunta forra cartos co bono cuidado. O bono cuidado da Xunta é de 5.000 euros anuais, como acabamos de dicir, é dicir, uns 416 euros ao mes. Se facemos os números, unha persoa dependente de grau 3, con dereito a 90 horas mensuais de atención, a un prezo medio de 21 euros a hora, suporía un custo bruto de 1.890 euros ao mes. Restando a chega media do usuario, que serían 150 euros, o custo real para a administración sería de 1.740 euros mensuais. É dicir, ao substituir este servizo polo bono cuidado, a Xunta pasa a gastar só 416 euros ao mes, polo que aforra alrededor de 1.320 mensuais por persoa, 1.320 euros mensuais por persoa dependente. Segundo, a apariencia de diminuir a lista de espera. As persoas dependentes entran máis rápido no sistema, pero sen garantías reais. Non existe unha valoración inicial necesaria e imprescindible, o que equivalería a acudir directamente ao cirurxián sen pasar antes pola consulta do médico de cabeceira. Trátase, en realidade, dunha política de urxencias. Isto é o que hai. Se queres outra cousa, aí te quedas e espera. Terceiro, o desmantelamento do Consello Galego de Benestar Social. Emudencen outra canle de participación e consulta. A Xunta pechouse a calquera visión plural da realidade social galega, incumprindo, de novo, a Lei de Servizos Sociais. E cuarto e derradeiro, a confusión no eido da discapacidade.
A Consellería de Servizos Sociais iniciou hai anos unha delegación de funcións no terceiro sector, entre eles o da discapacidade. Este pagamento de funcións é a través de convenios e contratos de servizos que, nalgúns casos, tiveron que ser obxecto de denuncia por incumprimento dos compromisos económicos por parte da Xunta. Este modelo de unificación das valoracións de dependencia e discapacidade foi presentado polo PP como unha suposta forma de cumprir co sector da discapacidade. Non é certo. Trátase dun procedemento profundamente arbitrario e maniqueo, carente de garantías e propio de países sen seguridade xurídica. Grazas. Bueno, tiveron suerte que non fixemos caso ao bloque. E ustedes tamén cando pedían o reglamento, porque senón mitad da novela calquera deles quedaría sin leer. Se houbéramos tido un reglamento. Se estuveran en alguna administración aquí cerca, pois, cando foran aí co 20% xa tiñan acabado o seu tempo. Pero, bueno, o mesmo que dixen antes, así tamén vamos conocendo, e sobre todo os ciudadanos van conocendo a súa actitud, a súa forma de... Volven a decirme outra vez, o BNG, antes creo que dicía o PSOE ter para todo. Sí, eso sería o ideal. E, sobre todo, que non o poña os que recaudan, os que nos afixan en impostos, que é a Administración Central, que nos fai pagar, eu creo que nos fai traballar a inmensa maioría dos ciudadanos, polo menos hasta o mes de agosto ou setembro, para pagar os impostos. E depois quedanos eses 3 últimos meses para realmente fazer as navidades. Eu creo que pouco máis nos quedan a inmensa maioría dos ciudadanos. Os que dicen que somos disciplinados, estamos moi leixos de ustedes. Nosotros non somos moi disciplinados, nosotros apoyamos o que nos parece lógico e o que nos parece normal e o que nos parece que defende os intereses dos nosos veciños e da nosa comunidade autónoma e do noso país a veces tamén, que nosotros somos de Outeiro, somos de Galicia e somos de España. O sea, non temos ninguna perjuicio en defender os intereses de Outeiro, en defender os intereses da provincia de Lugo, en defender os intereses de Galicia e en defender os intereses de España, non como a outros. Bueno, aunque agora algunos que parecía que defendían só unha parte de España, queren liderar partidos en toda España. Non o acabo de entender moi ben, pero bueno, eso son as incoherencias que suelen ter os nacionalistas cada pouco tempo, que se creen que os ciudadanos somos tontos, non? Bueno, eu creo que máis ou menos, bueno, pois a xente vai nos conocendo e vai sabendo. Bueno, se engaña a veces a xente. Hai unha frase famosa que dice que se pode engañar a todos un pouco de tempo, a uns poucos todo o tempo, pero non se pode engañar a todos todo o tempo. Eso é o que lle suele pasar. E por eso con frecuencia cambian de nombres de partidos políticos, e agora chamanse A, despois chamanse B, despois son nacionalistas, despois son de Mareas, despois son de outra cousa, pero ao final son todos os mesmos, é todo a mesma. Pero bueno, eso, ao fin e ao cabo. E dice usted que a ciudadanía de Outeiro de Rei non lle vai nin lle ven. Parece como se os ciudadanos de Outeiro de Rei non estuveran en este país, non estuveran en Galicia. O sea, usted é quen de determinar que é o que lle vai a que lle ven aos ciudadanos de Outeiro de Rei. Bueno, eso fan con moita frecuencia. Van a Madrid con un diputado e dicen que ustedes representan a Outeiro de Rei. Van a Galicia, van a Europa con outro diputado e dicen que son os defensores de Galicia. E realmente non lles votan nin 4 gatos, porque, claro, non sei exactamente cantos diputados hai de Galicia no Congreso dos Diputados, pero debe haber como, non sei o número ahora exactamente, pero como 20, ustedes teñen un. Bueno, vale, teñen unha boa representación. En Europa xa non quero poñelo en contraposición co número de diputados que hai, non? Díceme que quero criticar o Tribunal Constitucional e non me atrevo. Eu, se o quixera criticar, criticaría. Sin lugar a dudas. E algunhas cousas das que fai, ao mellor hai que criticalas. Pero, bueno, generalmente é usuario fazer máis á izquierda cando non lle gustan as sentencias. E os nacionalistas, bueno, pois xa non digamos, xa consideran que eses tribunales, cando non lles
digamos, sentencian a favor do que lles parece, pois casi os consideran absolutamente impresentables, non? Pero, bueno, nosotros non estamos nesa línea, non? Bueno, xa lle decía antes que se está pensando en pasar ao PSOE. Teña cuidado, porque eu creo que se Pedro Sánchez escoita a defensa que fixo del, pois, ao mellor igual lle pide que para a próxima vaya no seu partido. Bueno, vale, pareceme ben. Pero, bueno, é igual, tampouco aunque non lle vaya no seu partido, vai no apoiar igual. Salla como salla, usted vai no apoiar, como fixaron sempre. Fagan o que fagan, esteñen onde esteñen, que casi me parece peor apoiar todo de outro partido que ir nese partido, pero, bueno, alá ustedes. A min eso tampouco non me preocupa. A lei aprobada por Zapatero, evidentemente, sí, pero é que aprobar leyes é moi sencillo, o tema é financialas. Leyes. Nosotros non podemos aprobar aquí unha norma ou podemos aprobar un proxecto para facer un aeroporto e despois non ter ningún duro nin para pagarlle ao proxectista, non? Que é un pouco o que fixo Zapatero cas súas leyes. E Tauriño desenvolveuna, vale. E resulta que lle pasou as competencias aos concellos. Perfecto. Non houve financiación por parte do Estado, si que lle debendo miles de millóns de euros á comunidade autónoma e os concellos que carguen ca lei de dependencia. E despois, cando critican con tanta intensidade o tema dos bonos, pois non nos acabo de entender moi ben, porque eu agora que xa son un pouco maior, pois se realmente en algún momento teño necesidade de dependencia, pois sí que me gustaría que me cuidaran meus familiares. Non sei se o poderán facer ou non, pero se o puderan facer, a min gustaríame que o fixeran. Entón, eu creo que a Xunta fixo ben, e fai moi ben, en darlle eses bonos a quen nos quere pedir, porque iso é voluntario. Un pode pedir un profesional de axuda a domicilio ou pode pedir un bono cuidador para un familiar seu. Evidentemente, por moi profesional que seña o cuidador, por moi ben que nos cuiden en calquera residencia, eu non creo que cambie de idea, ao mellor cambio, non o sei, pero por aí, cada vez que falo con xente maior, moi maior, que está en situación de dependencia, pois non hai nada que lles guste máis que os cuiden os seus familiares na súa casa. A inmensísima maioría non hai nada que lles guste máis. Que a veces non é posible, claro, por razón de traballo, por razón de onde poden vivir os seus fillos ou os seus familiares, e evidentemente hai que ter outros sistemas, como son as residencias, como son a axuda a domicilio, etc. Pero eu, desde logo, non estou en contra para nada dos bonos de axuda á terceira edad, para que, cando os familiares queren e poden, pois cuiden os seus familiares na súa casa. Me parece que é, ademais, extraordinariamente humano, me parece que é extraordinariamente solidario con alguén que lle deu a vida a esa persona. Oye, pois, cando cuidas a unhos pais, que son os que che deron a vida, que son os que che deron todo na vida, pois a veces vale a pena fazer un esforzo. E eses que fan un esforzo, pois a mí pareceme ben que a Xunta cree unha línea de axuda para axudarlles económicamente. Nosotros creamos aquí en un momento determinado, e seguimos tendo, e xa me gustaría telo con máis recursos, un programa de respiro familiar. Ese programa vai dedicado fundamentalísimamente ás persoas que cuidan os seus familiares. Porque esas persoas aforranlle diñeiro á administración, que non la aforran a todos. Cando lle aforran diñeiro á Xunta, non lle aforran ao presidente da Xunta, aforran a todos os ciudadanos. Pero eso é importante. Pero de máis importante de todo, a min pareceme que é a solidaridade que teñen cos seus maiores, a implicación que teñen cos seus maiores, a sensibilidade que teñen cos seus maiores de cuidalos e atendelos e facer un esforzo a veces gigantesco de estar todos os días con eles. En base a eso, nos preocupamos dese tema e xa me gustaría ter máis recursos
para poder facer ampliar máis ese programa que é un programa solo no Concello, que tamén a Xunta ten programas de respiro, para poderlle dar en un momento determinado a alguén nunha familia que está cuidando a unha persona maior dependiente que ten unha situación que necesita atención, eu diría que 24 horas, porque hai xente que necesita atención 24 horas. Hasta cando está dormindo hai que estar algo pendiente del. E evidentemente eso non o cubre nunca a administración, porque ademais sería máis que costoso, sería costosísimo. Eso só se pode fazer nas residencias. As residencias nin hai capacidade de telas para todos, nin hai capacidade de financialas, nin os ciudadanos, en moitos casos, en unhas zonas como a nosa, teñen recursos suficientes para poder ir a todas as residencias co precio que realmente teñen. Entonces, non sei, ustedes denostan o bono de axuda, pero a min pareceme unha iniciativa enormemente extraordinaria e esa simplemente vai acompañada de todos os demais, de axuda a domicilio, de residencias de terceira idade, de centros de día, etcétera, etcétera. E nosotros, pois xa non leva dito moitas veces, se poñen pancartas por aí, xa o levan posto varias veces, incluso nos outros concellos. Eu creo que ustedes poñen as pancartas precisamente para que non veñan aquí, porque cando as poñen noutro concello, eles dicen que o centro de día en Outeiro de Rei debe ser que queren anunciar aos outros veciños, oye, non sei que vayáis para Outeiro de Rei que non teñen centro de día. E eles son tozudos e veñen para Outeiro de Rei igual. Non o entendo, eh? Eles realmente non son moi convincentes, porque cando se pon unha pancarta, unha valla destas de 8 metros cuadrados, nunha nacional, no concello do lado, dicindo que centro de día para Outeiro de Rei e aquelo non é Outeiro de Rei, bueno, pois a mí chámame a atención un pouco, non? Non polo que me moleste, que a mí non me molesta, porque a realidade da vida é o que hai. Oye, non temos centro de día? Pois todavía non, o tendremos en pouco tempo, espero que en moi pouco tempo teñamos. Me gustaría haberlo tido antes, evidentemente, claro, me gustaría pois moitas cousas a nivel particular e a nivel colectivo, e a nivel de concello, e a nivel de provincia, a nivel de comunidade autónoma, a nivel de Estado. Oye, me gustaría que todo o mundo tuvera unha vivienda, me gustaría que todo o mundo tuvera un bon salario para poder vivir decentemente, me gustaría que naide estuvera enfermo e que non o tuvera que cuidar naide, nin os familiares, nin os outros. Vale, ben, pero eses tópicos, pois, podémolos decir, pero a verdade é que é o que é, non? Entonces, aquí centramos o tema en unha cousa, e usted cando me dice que non falo a razón do que lles digo, aquí simplemente centramos esta moción en que o goberno retire este recurso ante o Tribunal Constitucional. E ustedes, bueno, un entendo, porque como sempre quere darnos algunha clase de jurisprudencia, pois intenta darnos unha clase que debe ser de media hora, e polo que vexo os dos aí tamén lles fixeron unha novela bastante larga. Xa digo, teñen suerte que non houbemos aprobado o reglamento cando non o pedían, porque senón a novela había que cortala pola mitad, porque eu cando estou en algunha outra administración e o reglamento funciona, pois hai un horario que excepto o presidente, que non ten norma, e fala o tempo que quere, os demais teñen o tempo absolutamente tasado. E cando se apaga o reloj, pasan 2 segundos e xa dicen, acabouse o tempo. E se a primeira non entenden, a segunda xa lle cortan o micro. Así é como funcionan as administracións as que realmente son tan abertas e tan que dirigen ustedes, non? Pois aquí dirigimos nós, deixámoslle falar aí o tempo que quere. A veces perdemos o tempo, claro, pero que lle vamos facer? Vai no sueldo, digamos. Entonces, por parte nosa, creemos que sigue habendo motivos máis que de sobra para manter esta moción, a pesar de que o Tribunal Constitucional haya retirado a suspensión da lei, porque retirar a suspensión da lei non quere decir que vai a sentenciar a favor. Eso quere decir que ve visos de que sí que pode sentenciar a favor, pero pode ser que non. Pero é que hai cousas aquí nesta moción que van máis alá, como cando pedimos que se finance o suficiente, que se aporte
que cese no afán de bloquear as políticas sociais de Galicia, priorizando o benestar, reclamar ao goberno de España que cumpra as súas obrigas aboando a débeda pendente cos galegos en materia de dependencia. Eso sigue estando en vigor perfectamente, sigue estando plenamente, e ademais máximo cando ustedes presumen de que son ustedes quen aprobaron esa lei. Pois sí, é verdad que aprobou Zapatero no Congreso, pero bueno, aprobaron os diputados do PSOE e máis do Bloque. Bueno, do Bloque habería un como é agora, máis ou menos, pero e algúns máis, non? Pero realmente a min eso me parece unha tomadura de pelo cando despois non se lle acompaña realmente a financiación necesaria. Porque non hai nada peor en política que decirlle á xente aprobarlle algo e facerlle o contrario. Ou deixar que o financien os demais. E ustedes neso son moi especialistas. Por lo tanto, nosotros mantemos a moción. Espero que se non nos fai caso o goberno en retirala, pois que o Tribunal Constitucional, que parece que vai pola vía correcta, sentencia a favor de que se manteña a legislación autonómica e non o recurso de inconstitucionalidade do propio goberno de España. E pasamos a votar. Votos a favor da moción? 8. Votos en contra? 3. Queda aprobada. E creo que pasamos a Rogos, non? Vamos a pregunta a Rogos primeiro, non? Eso al final de todo, no, ahora. No es la moción, es la declaración institucional. La declaración institucional declarámoslo de urgencia ao final e metémosla, vale? Rogos, do BNG. Primeiro rogo. Instar o Concello de Autonomía a trasladar á Xunta de Galicia a necesidade de arranxar adecuadamente as vías de servizo da estrada de Liu 115. De acordo. Manden outra a Diputación de Paso, para que non arranxe as vías de servizo, senón que arranxe a carretera principal. Bueno, generalmente leo logo a señora secretaria, pero... outro rogo do BNG. Que se sirva ao Concello de Rei a promover o que for preciso obter os permisos e autorizacións necesarias para a colocación dunha instalación artística conmemorativa ao fillo predilecto do Outeiro de Rei, Manuel María, ou ben en reconocemento ao valor histórico, cultural, social e económico da olería e cacharrería de Boix. Vamos a escoitar. Creo que temos outro máis, non? Que o Servicio do Concello de Rei se adhiera ao programa de digitalización do ciclo integral da auga, promovido por Auga de Galicia, co objetivo de mellorar a eficiencia do sistema de abastecemento e saneamento. Bueno, aquí creo que nos meten un rogo varios, pero bueno. O Concello de Rei elabore unha diagnosis técnica da rede municipal de auga que identifique puntos críticos de perdas, fugas, episodios de turbidez e deficiencia estruturais. Terceiro, que o Concello de Rei se comprometa a poñer en marcha mecanismos de monitorización e control que garanta a vigilancia continua da rede, captación, depósito, estación de tratamento, rede de distribución e saneamento. Quinta, que o Concello de Rei implante o sistema de aviso á cidadanía con relación á calidad da auga, cortes de suministro ou averías a través dos sistemas xa existentes apartado de web municipal, o sistema de aviso municipal, ora a través de novos mecanismos digitais. Empezo polo final, digo que evidentemente cando é unha avería, pois, dice o sentido común, non se pode avisar. Como moito se pode avisar da previsión do que pode tardar.
cando hai unha reparación ou modificación, pois o primeiro que facemos é intentar non cortar a auga con anillos que se van facendo ao largo do tempo, mellorando as redes de auga con máis redes e con máis sistemas de corte, e seguindo hacia arriba, que o Concello de Terrei comprometa a poñer en marcha un mecanismo de monitorización e control que garanta a vigilancia. Pois realmente levamos varios anos facendo eso, e todavía non está completo porque ten un costo elevado, pero espero que se vaya completando para que ese control da red, esa vigilancia, tamén é verdade que hai que decir que unha red como a de Outeiro de Rei é mala de vigilar, é mala de controlar, porque xa levamos varios anos poñendo contadores en distintas digitalizados que se van a poñer en un programa para que esteñen constantemente mandando información, pero xa levamos como máis dunha docena de contadores colocados. Este ano ainda se estuveron colocando algúns ahora mismo e se vai a montar ese programa de alertas continuas para que poidamos identificar as fugas de auga en algunha zona concreta. Evidentemente non vai ser en cada sitio, pero ca longitud que ten a nosa rede, pois é difícil a veces identificar onde están os puntos, pero temos que acotalos o máximo posible, e o que estamos facendo e mellorando constantemente con axudas da Xunta de Galicia e con inversións propias nosas. O Servicio do Concello de Outeiro de Rei dicía na primeira se adhiera ao programa de digitalización do ciclo integral da auga. Gracias a esta adhesión, pois estamos facendo algunhas cousas destas e espero que en este ano xa demos un paso importante, porque xa van quedar colocados bastantes contadores na red, contadores incluso nos depósitos, na entrada, nas salidas, para que vayamos tendo controles do que supón un consumo excesivo nun momento determinado, que é o que pode detectar realmente que pode haber unha fuga de auga. Preguntas? Siguiente, non? Vamos a máis, non? Xa pode ler a señor secretario a pregunta xa directamente, senón eternizámonos aquí. Preguntas presentadas polo Bloque Nacionalista Galego. Ten o Concello de Outeiro de Rei avaliado a sobrecarga que a modificación da Lei de Patrimonio suporá no persoal municipal? Exixirá o Concello de Outeiro de Rei a Xunta de Galiza que dote de orzamento abonda a esta nova competencia que se fai residenciar no noso Concello? Cal é o motivo, se é que hai algún, de que o Concello de Outeiro de Rei sexa prácticamente o único de toda a provincia que non ten un punto de información catastral? Que medidas prevé tomar o Concello de Outeiro de Rei en relación á conservación de bens coma a Pontella da Insua do Maiordomo na lista vermella de Patrimonio de Hispania Nostra, a Torre de Taboi na lista vermella de Patrimonio de Hispania Nostra, a Torre de Sobrada, que ameaza derrubamento inminente, a Capela de Bravos en risco de desaparición e outros bens patrimoniais do acervo outeirán? A resposta ás preguntas é a seguinte. Con respecto á primeira, ten o Concello de Rei avaliado sobre carga que a modificación da Lei Patrimonio supón no personal municipal. Pois sí, creemos que o podemos asumir. Creemos que ademais é a competencia que nos dá a Xunta e que nos permite ter un control máis exhaustivo de decisións que hai que tomar no Concello. Creemos que sí que o podemos exigirá o Concello de Outeiro de Rei a Xunta de Galicia que dote de orzamento abondo esta nova competencia que se fai residenciar no noso Concello. Bueno, pois eu creo que isto non é un tema de costo excesivo que podemos soportar. Realmente reclamaremos ya a Xunta e ao Estado outro tipo de competencias onde temos uns costos elevados, como falamos antes, en varias cousas, especialmente en servicios sociales, en materia de cuidado de animales, etcétera, onde realmente aí sí estamos constantemente reclamando, aunque non o fagamos manifestándonos nin públicamente, nin facendo, pero sí que estamos constantemente pedindo a Xunta e ao Goberno de España
A Xunta realmente pois, nos fai caso nunha inmensa maioría das veces que planteamos cousas. O Goberno Central a verdade é que non nos fai nin caso, e incluso cando fai alguna cousa, pois como lles dixen ao principio, pois fai unha rotonda que é insignificante para unha situación como a da Outeiro de Rei, dun cruce con unha inmensa cantidade de tráfico que non é capaz ni siquiera de planificar para que cando pasan os peatóns non teñen que poñer as catiuscas. O sea que nin ese tipo de cousas siquiera son capaces de facer. Por o cual temos poucas expectativas na axuda do goberno da Administración Central. Cal é o motivo, como terceira pregunta, cal é o motivo, se é que hai algún, de que o Concello de Outeiro de Rei sexa prácticamente o único de toda a provincia que non ten un punto de información catastral? Bueno, pois eu considero, eu dixen moitas veces, eu digo aquí públicamente, que nosotros non temos por que fazer ese traballo ao catastro, e se o vemos desde o punto de vista dos ciudadanos, pois temos ciudadanos que están tan cerca de Lugo como de Outeiro de Rei. Por lo tanto, tampouco é un problema de desplazamiento dos ciudadanos ao catastro. Eses temas debe facelos ao catastro e por lo tanto, evidentemente, creemos que o Concello ten suficiente carga burocrática e administrativa para non asumir competencias de outra administración, que evidentemente, claro, que é moi fácil pasarllas aos demais, pero pasarllas sin recursos. Entonces, nosotros, se estuviéramos a 50 kilómetros da central de catastro, como están algúns concellos, pois a mellor, aunque nos parecera moi mal que non o financiara o catastro, pois seguramente a mellor igual faríamos o esforzo, como facemos en algunhas cousas que non son da nosa competencia, e terminamos facéndoas para darlle apoio e servicio aos veciños. Pero aquí, pois un ciudadano de Mosteiro, por exemplo, estou mirando para a xente que vive en Mosteiro, pois chega tan rápido a central de catastro en Lugo como chega a un punto de catastro que podamos poñer nós en Outeiro de Rei. Entón non vexo eu a ventaxa, só vexo un inconveniente para o Concello, que é poñer a alguén a traballar nese punto e gastar unha financiación nosa que nos fai moita falta para outro tipo de cousas. E a última dice que medidas prevé tomar o Concello de Outeiro de Rei con relación á conservación de bens como a Ponteia da Insa do Mairdomo, na lista vermella de Patrimonio de Hispania Nostra, a Torre de Taboi na lista vermella de Patrimonio de Hispania Nostra, a Torre de Sobrada que amenaza de derrumbamento, a Capela de Bravos en risco de desaparición. Bueno, o risco de desaparición da Capela de Bravos non o vexo por ningún lado, pero bueno. E outros bens patrimoniais de acervo cultural. Bueno, nosotros, aquí teño que decir o mismo que digo de outras cousas, temos unha capacidade e todos os anos dedicamos recursos importantes ao mantenimiento do patrimonio, pero generalmente pois dedicamos a outro tipo de patrimonio que o demandan máis os veciños e que consideramos que é prioritario. Ojalá tuviéramos recursos suficientes para este tipo de cousas, que a mí non me disgustaría para nada poder poñer en valor todo ese patrimonio que podemos ter, como poden ser as torres, como poden ser a Capela de Bravos mellorando, que a Capela de Bravos está mellor que están as torres das que falábamos antes, ou a Ponte de Mairdomo, pero, claro, como os recursos son limitados, pois seguramente lle faremos chegar á Consellería de Cultura en algún momento a necesidade de algunhas axudas para este tipo de cousas, pero, bueno, a veces non damos nin siquiera atendido a cousas que nos piden directamente os veciños, como son reparación de iglesias, fundamentalmente, que se están usando e que evidentemente, cando se están usando, pois sempre é máis necesario. Eso non quita de que isto tamén sería necesario, de que a mí non me gustara, que sí que me gustaría que tuviéramos a capacidade de poder, insisto, pois faremos algúns intentos de conseguir algunha financiación. Creo que non temos máis puntos no orden do día e temos a declaración institucional que creo que acordamos entre todos os partidos políticos. Entonces declaramos a urgencia porque non iba no orden do día, porque non sabíamos en ese momento cando se convocou se iba a haber acordo ou non, pero como parece que temos acordo, pois
Estábamos todos a favor da urgencia, ¿no? Votos a favor da urgencia. Unanimidade. Vale, pues entonces facemos a lectura desa declaración institucional. A señora secretaria quer nos facer a lectura. Declaración institucional do Concello de Outeiro de Rei con motivo do Día Internacional da Muller 2026. 8 de marzo conmemórase o Día Internacional da Muller proclamado polas Nacións Unidas no ano 1975. Esta data ten como fin visibilizar as desigualdades, reivindicar dereitos e celebrar os logros sociales, políticos, económicos e culturales acadados polas mulleres. Ao largo da historia, as mulleres foron protagonistas fundamentais no desenrolo social, cultural, científico, económico e político dos nosos povos. A súa valentía na loita contra as injusticias, o seu liderazgo na defensa dos dereitos humanos, o seu papel esencial nos cuidados e na responsabilidade, a súa responsabilidade como pilar fundamental na familia foi, sen dúbida, unha importantísima contribución ao progreso social. Gracias ao seu esforzo, hoxe contamos con máis oportunidades, dereitos e máis espazos de participación. Hoxe en día, o feminismo inclusivo é motor da transformación social, político e cultural. Este movemento ten como obxectivo principal buscar igualdade de dereitos entre homes e mulleres, buscando a equidade en todos os ámbitos. Grazas á súa labor, a implicación das institucións e xentes sociais, esta igualdade procura incorporarse de maneira transversal ás políticas públicas, situando no centro cuestións como os cuidados, a conciliación, a corresponsabilidade e a loita contra todas as formas de violencia contra a muller. A pesar de todos os logros conseguidos, continúan existindo fendas no ámbito laboral, salarial, de promoción profesional, nos postos de responsabilidade e participación nas tomas de decisións, distribución desigual nas tarefas de cuidados e múltiples formas de discriminación que afectan especialmente as mulleres en situación de maior vulnerabilidade, con discapacidade, maiores, migrantes, pertencentes a minorías étnicas ou residentes no rural. As violencias machistas seguen a ser a expresión máis brutal desta desigualdade. O que durante anos foi considerado un asunto privado, hoxe en día é considerado un problema grave da nosa sociedade e require unha resposta firme e coordinada dos poderes públicos. Ante esta realidade non caben neutralidades nin retrocesos. Algo que vivimos a día de hoxe, froito de moitas posibles causas, entre elas a perda de valores, en moitos casos a desestructuración familiar, o peso cada vez maior nas nosas vidas, das novas tecnoloxías que, recoñecendo os seus grandes beneficios que acompañan o desenvolvemento, tamén hai que recoñecer e reflexionar sobre as consecuencias importantes que están tendo na poboación, particularmente na xuventude, que é a xente con responsabilidades no futuro. Consecuencias como o incremento da violencia, da desinformación que conleva a perda de pensamento crítico, consecuencias que poñen en perigo non só a igualdade entre homes e mulleres, senón tamén a propia democracia. Todos e todas temos unha gran responsabilidade para frear e reverter esta situación. Por iso, dende o Concello de Outeiro de Rei, representado no órgano colexiado do Pleno, polos seus diferentes representantes políticos, reafirmamos o noso compromiso coa igualdade real e efectiva entre homes e mulleres e seguiremos a impulsar políticas públicas transformadoras que integren a perspectiva de xénero en todas as áreas municipais. Este 8 de marzo, o Concello de Outeiro de Rei anima a veciñanza a participar nos actos organizados e a continuar construindo colectivamente unha sociedade libre de discriminación e violencias. Por todo o conseguido, non queremos privilexios, queremos igualdade. Non queremos menos, queremos o xusto. Porque ser muller non é menguar, é medrar. Este 8 de marzo, nin un paso atrás na defensa dos dereitos das mulleres. De acordo, eu creo que isto non hai nada que falar, é unha declaración institucional de todos os grupos e con eso rematamos o pleno. Moitas gracias. Levantase a sesión.